much I know, how much I care. Bueno, ¿cómo estamos? Estamos en semana de festival, de festival grande, Castañazo.
Agora vemos, porque parece ser que, según publicaron antes, levan un 80% das entradas vendidas e creo que o aforo son 4.000, creo que din outro día nunha entrevista. Así que penso que vai haber moita peña, porque o 80% de 4.000 que son 3.200. As millas matemáticas son 3.200, non? Quizáis fagan sold out. A última semana é cando máis se vende. Vai estar moi guapo Castañazo e hoxe imos ter aquí a un dos seus protagonistas, a Nuno, grande amore, que hostia, tiña moitas ganas de que volvera Nuno, Facía moito que non viña por aquí. Ano e medio. Estuve vendo rápido hoxe, porque ten moi tarde de currar. Marchei correndo a Burger King a coller un asco de un noxo de comida e acabome de embutir. Acabo de quedar con Nuno 5 minutos para colocar as cámaras e acabo de paparme unha birra aquí do tirón no tempo que soaban os temiñas estes, pero que tiña sede, tío. É o que hai. Bueno, como estamos? A dos protagonistas, digo, bueno, algo farei por ali tamén, sí, pero bueno, falamos de niveis distintos. Nuno un emblema xa. Bueno, remata a música. E cando remata a música, damos a pause. Oxe, como vos dicía antes no chat, foi un remember dos 2000 porque estaba nostálxico de música de principios de século. Das menos habituais, vale? Non quería pinchar aí a Limp Bizkit, Korn e Slipknot. Se vos molaron os temas, tedes as ligazóns por aí. O primeiro creo que non a puxen, pero poño agora, esperade. Non sei. Estiven estes días así un pouco nostálxico coa música, gardeme unha cancionciña destas que tiña un MP3 cando era rapaz, que son grupos que sinceramente sacando a Five Live non coñezo en exceso, pero sí que eran cancións que eu tiña no MP3 que non sei como carallo chegaron ali, desto que trapicheabas cos colegas e apetecíame pinchalas. Di Cristian aí Cornón que despois non aparece nos festivais. Bueno, joder, un día cometen un... Igual lles pasou algo, tío, non sei que pasou aí no resto. Sinceramente, eu estaba ali, foi unha putada. Foi unha putada. E xa debe mirar o WhatsApp, porque sempre que estou en directo... nada importante. Sempre que estou en directo chegame movidas que leo cando remato o directo e digo, hostia, tiña que ter dito isto durante o directo e non me deu tempo. Pois ben, hoxe temos a Nuno. Eu tiña moitísimas ganas de que volvese. A primeira vez que estivo aquí foi cando comecei coa Can, le fai ano e medio. El xa empezaba a despuntar forte, pero non era a estrela do rock que hoxe en día, do rock ou do punk sintético, ou como lle chamen, logo preguntamos que estilo fai, pero agora mesmo, cuidado, estamos falando de palabras maiores, está lle indo moi guai, e tiña moitas ganas de traelo pola música, evidentemente, pero máis alá deso, porque é un tío que se vedes entrevistas, se o vedes en redes sociais e tal, é unha persoa hiperinteresante e que se amosa nas súas letras, que se profundizamos un pouco nas letras, xa nos contará el despois, parecen moi de coña, pero hai moita filosofía aí dentro, eu penso, vamos, igual despois nos di que non, que se escribe borracho e que tal, pero sí que tiña moitas ganas de falar con el, porque aparte é un fulano que cando ves entrevistas del expresa moi ben os sentimentos, expresa moi ben certas cousas. Despois voulle preguntar, porque é das persoas que vin que é capaz de expresar de mellor xeito cando lle preguntan por aí adiante que por que canta en galego. E vinlle entrevistas fora, que refírome en Madrid e por aí, e sabe transmitir con moita exactitude porque un artista galego escribe en galego. E ese tipo de cousas fainas moi ben e joder, é un puto gusto ter unha persoa que se expresa tan guai e que transmite tan guai nun directo en Twitch. Teña moitísimas ganas de traelo hoxe e creo que vai ser un directo espectacular. A última vez que veu, esta canle era, agora é pequena, pero era moito máis pequena, éramos moi poucos, non sei, igual estamos aquí 10 persoas, non me lembro, foi ao principio de todo, foi das primeiras entrevistas que estivo aquí e foron das que mellor o pasei. Porque encima o cabrón é simpático e estivo moi guapa. Boa Manu Dujast, benvido. E nada, pero antes de meter a Nuno, que xa temos por aí, que vai entrar agora no momento. Di aí David RCD, boas por fin un directo que non me cadra con ensayo, caralludo, tío. Ensayar é o primeiro, sabes? Esa cami que pon
no puedo, tengo ensayo, pois eso, ensayaré o primeiro, pero bueno, benvido e espero que disfrutes e que participes aí no chat tamén, que para eso son os directos, senón despois resúbense a YouTube, pero penso que perden bastante da gracia, non? De interactuar aquí e de meterse conmigo, ou que me meta con vos, ou puntualizar o que queirades. Vale, esta finde, Castañazo. Creo que teño aquí preparados horarios. Xa temos a Nuno por aí, en 5 minutos metémolo, pero imos ver primeiro a que se ven esta fin de semana, porque a ver, supoño que todos e todas as que estades aquí pasará vos como a min, que o Castañazo é un festival especial. Non sei exactamente por qué, é especial, é distinto. Bueno, ten unha particularidade que se fai en outono, que tal, Rodri? Benvido, tío. Faise en outono e un festival, joder, que se distancia do resto polo xeral, igual que a Candeloria, porque en épocas nas que teóricamente non te esperas un festi, non? Pero a maiores deso ten algo. Sempre ten moita peña, e hai un ambiente cos cantos de taberna pola tarde, pois en que festivais che dan castañas, non? Fais ali unha fogatiña para asar as castañas, e hai un ambiente moi guai. É como... Eu teño a sensación un pouco de que toda a tribo festivaleira, que durante todo o verán, pois, estamos un pouco máis divididos porque coinciden datas. E mentras ti estás nun festi, ao mellor os teus colegas están noutro e outros están noutro, pero o Castañazo como que imos todos. E aparte, ten unha particularidade este ano, que xa o vedes no nome. Antes chamábase Castañazo Rock, e agora é simplemente Castañazo. Isto xa o explicaron eles, non significa que non haxa rock. De feito, imos ver agora os grupos e siga habendo rock e siga habendo metal. Pero sí que é certo que abriron un pouco de miras a outras músicas que se están facendo, o cal eu aplaudo, sinceramente, porque isto tamén leva que ao final ocorra o que estamos dicindo, que é como un pouco a xuntanza de toda a peña que estamos todo o verán por aí, os que estamos dentro do circo e os que estamos como público durante todo o verán, pues, ímonos xuntar no Castañazo. Creo que vai haber 3.500 ou 4.000 persoas e vai ser a puta hostia. O venres abren forte, a verdade. Abren moi forte co puto grupo Revelación da música galega, que penso que non hai moitas dúbidas, non? En 2023, o grupo que pasou de 0 a 100, o grupo que pasou da nada a todo, foi Fillas de Casandra. Se lo comieron todo. Basicamente, fai un ano non tiñan, creo que tiñan unha canción, se a tiñan, fai un ano, non sei as datas exactas. E agora veñen, pois, igual con 40 bolos encima. A maioría deles festivais e eventos tochos. Entón, para min xa é un grupo grande. E un grupo que alónxase do típico do Castañazo, que era Castañazo rock, non é rock. Pero non sei como chamar de Fillas de Casandra, neotradi, pop, non o sei, pero é un grupazo. Eso xa o sabedes. É un grupazo, é un directazo e pareceme unha idea moi guai abrir con ese rollo. É que ia dicir que é suave, pero é que é moi intenso que fan Fillas de Casandra. Non é... Evidentemente non é música moi ruidosa, pero sí que é moi intensa e parece un xeito moi guai. Aparte a min mólame como público, eu o venres non vou poder estar, pero como público mólame un grupo deses que me mola desfrutar sereo. Vale, imos dicilo así rápido. Porque se chas poñen ás 4 da mañán, hai outros grupos que igual xa che entran mellor, pero ás 4 da mañán igual xa non pillas os matices que las teñen, non? E parece unha hora caralluda. Despois entra Narco e xa aí xa entra a tralla. Aquí xa sí que é o máis clásico do Castañazo rock, que, bueno, Narco xa sabedes, un grupo que mestura rock metal con rap e que teñen DJ e que dá unha tralla da hostia. A mí un grupo que personalmente non escoito moito na miña casa, pero cada vez que os vexo en directo pareceme que teñen un bolazo, vai estar guapo. Logo Tremenda Jauría, xa hai as 11 da noite, xa cando ides ir a Chispaos, para poñervos a bailar, un rollo máis modernete, con reggaetón, feminista, está... Realmente eu vinas no Revenidas sen ser o meu estilo. Recoñezo que teñen un bolazo, moi guapo. Compartimos camerino, estivemos no Dolao, no Revenidas e peña encantadora e que vai estar guai. Lágrimas de Sangre, que tiran aí un pouco pola fusión, non? Fusión con rap e un pouco de reggae e un rollito así un poquinho máis, non sei como dicilo, máis bailable, máis... non é tan bruto como Narco, digamos. Logo, Rastreros, que son, pois,
os xefes na súa terra, son dali. Rastreros é un dos grupos máis míticos e máis emblemáticos da música galega. Calquera que medrase co Xabarín Clube, que entendo que prácticamente todos e todas as que estades aquí, polo menos se non tedes 12 ou 13 anos, porque agora creo que eso está un pouco morto, medramos coas súas cancións e Rastreros deixaron 2 ou 3 das míticas. E para pechar, temos a estrela da noite desta noite e do venres, son todos e todas as estrelas, a Grande Amore. Vale, que despois deste bolo imos falar tranquilamente con el ás 4 menos 20 da mañá. Vedes, Nuno sí que é un bolo que ás 4 menos 20 da mañá entra como cuchillo mantequilla. Eso vai ser unha maravilla, porque é un directo enerxético, esquizofrénico, delírico e xa, levar 4 copas encima aquí non é ningún problema. Non é ningún problema. Non vos pasedes como para non vos enterar de nada, pero bueno, que pareceme que o venres está moi ben fiado e un cartel caralludo. O sábado teñen pola maña Ourizo Rock, que alguén me corrixa, porque igual me estou pasando de rosca. Isto é así máis con grupos de rapazada ou algo así? Ou que exactamente? Grupos de nenos e historias así, pode ser? De xente máis nova. Igual me estou trabucando, corrixídeme si tal. Logo a mediodía os cantos de taberna, que di Roibanjo o sábado ojito vallatera de cartel. E o venres tamén, tío. É un cartelazo, É un cartelazo. E aparte un cartelazo que para mí ten un equilibrio da hostia, porque sen ser un cartel que digas ti, hostia, se gastaron 2 millóns de euros, vale? Souberon escoller moi ben, porque dadevos conta que hai moitos grupos galegos, pero souberon escoller moi ben os que venden entradas. E iso é importante, claro. O sea, daqui da Ría, Rebelión do Inframundo, Fillas de Casandra, Rastreros na súa propia casa, son grupos que te asegura xa coas bandas galegas moitísimo público e superan acompañar sin traer un grupo internacional de non sei que, con bandas estatais moi boas. Entón, o sábado, abrir con daqui da Ría, bueno, cantos de taberna, magosto e pasar rúas coa Mecánica Rolling Band, que para min, personalmente, bueno, están eles os festicultores a Luz Band, son pois os mellores que fan este rollo de pasar rúas e tal. A Mecánica mola moitísimo, é unha festa increíble. De aí Manu Dujast, a ver se me dá para ir o sábado. Os cantos de taberna ali son brutais, menudo ambientazo se monta, sí, efectivamente, é un dos pratos fortes do Castañazo. Quen vos quededes ali a finde, pois colledes e desvos de viño ali a cantar. Como din por aí polo chat, fan un ambiente caralludo. Abren con daqui da Ría pola noite. O sea, asegurarte, unha boa idea para o meu gusto, é asegurarte petar o recinto ás 8 da tarde xa. Porque daqui da Ría xa non podemos falar de que é un grupo galego local, non. Daqui da Ría é un grupo grande. É un grupo grande e aquí máis. Aquí especialmente, daqui da Ría move como un grupo grande. Entón, empezar a saco. E a parte daqui da Ría teñen un directo impecable. Mafalda, que tiran tamén polo rollo cañeiro melódico, mesturan moi guai voces femininas máis melódicas con guturais, moi guai, é un moi bo directo, moi divertido. Tropa do Carallo, que pois Evaristo, non hai moito máis que dicir. A quen lle mole la Polla Records e tal, pois Tropa do Carallo é eso. A min faime coña porque sempre que toco nun festival que está Evaristo faime gracia verlo por ali. O sea, é así cousa de Evaristo. Mola, é como cando tocas con el Drogas e tal. Peña desta que son lendas, non? Do punk e do rock estatal. A 1:10 son Sofaguirre con Edzira, que fan un rollo rap metal moi similar, para min peor, pero moi similar a Riot Propaganda, que para a peña que lle mole o rap e o metal máis tirando cara no metal de principios de século e tal, valle flipar, seguro. Ás 2:30, ollo que aquí hai cambio horario, xa o poñen aquí arriba. Ás 3 da mañá van ser as 2, vale? Moita peña dixo, que pasa, que a Arritmia toca 10 minutos? Non, a Arritmia non toca 10 minutos, vale? O que pasa que a medio bolo da Arritmia vais a atrasar a hora, vale? Bueno, o que fai a Arritmia, os que vides por aquí máis ou menos sabedes, non? Porque, bueno, por motivos obvios. E pecha Rebelión do Inframundo, que, pois, xa sabedes, eso vai ser a puta hostia, literalmente, o mellor grupo de rap que hai aquí, para min.
vai ser espectacular este Castañazo. Ten toda a puta pinta de que vai ser un festón de cabo a rabo, que non hai un puto momento, dicídeme un momento de todo o festival, dende as 8 da tarde de Fillas de Casandra o Benres hasta as 4 da mañán pola Nova, 5 da mañán pola Bella que vai rematar Rebelión, en que puto momento vas tear. Para min é todo moi top. Dinos por aí, Toxo Rabudo, vai haber colabo Rebelión con Fillas de Casandra? Pois iso pregunto yo a eles, pero bueno, ten en conta que tocan días distintos, O sea que non sei se será sinxelo. Eu non che podo dicir moito máis. Dinos aí albóndiga bebé en Arritmia a cear, é unha boa opción. Ás 2:30 da mañá é unha hora de puta madre para ir a cear, sí, lo veo. Di, no, el sábado tocan en Santiago. Bueno, pues entonces xa cho dixo el, non vai haber colaboración. Fillas de Casandra Rebelión de Inframundo. Eu non quería partirvos a ilusión, pero non. Si tocan en Santiago é obvio que non poden. Albóndiga bebé é broma xa, bueno, joder, a ver, en algún momento tedes que cear. En algún momento hai que, bueno, hai momentos entre bolos, que entre bolo e bolo hai que cambiar o escenario e Saya, aquí tedesme que perdoar, entendo que é un DJ, non? Entendo. Será o que hai entre bolos. Bueno, pues como ten porrón de pases, pois non decides pillar un bocata e pista. Dinos aí Tabous XSR, a ver se non chove moito. Eu creo que vai facer máis frío que chover. Sí, a ver, o tema de chover é unha putada polo día. Pola noite, pois bueno, está cuberto. Polo día é unha putada. O de que este cuberto para o son é unha putada tamén, pero en inverno agradecese. O que sí que creo que vai refrescar de carallo, non? Eu penso que vou tocar en Suadeira. Porque a última vez que toquei no Castañazo rascou de cojones e ali ao lado do río Festivaleiro di vai facer sol polo día, bueno, pues caralludo. Pois nada, iso, que vai ser bastante épic e nada, penso que non vai haber mellor maneira de comezar a quentar o Castañazo que convidemos, esperade que cambie un momentiño aquí, que convidemos a un dos seus protas, para min un dos cabezas de cartel, que xa escoito que se nos está desmuteando por aí, entón agora imos facer unha presentación guai, a ver se todo funciona ben. E nada, a ver, o primeiro, chat, poñede aí moitos aplausos, vale? Porque temos que ser, me estáse descojonando, xa. Temos que ser xente educada, vale? Aquí no chat. E sabedes que Nuno é un dos nosos, así que poñede aí moitísimos aplausos no chat para... Espera de que busco os aplausos. Nuno de Grande Amore. Nuno, como estamos, tío? Que tal? Moi ben, tío. Que tal? Como andamos? Igual que fai 15 minutos que estábamos a falar, non? Sí, pero emocionei moito co que dixeche ao principio, tío. Joder, que bonito. Quedeime aí como... Despois falamos diso, pero... En shock, tío. Joder. Despois falamos diso, pero que penso sinceramente, tío, que cando vexo entrevistas túas é un puto gusto, Dixencho antes en privado que xeralmente preparo un chisco as entrevistas, inda que estas cabrones do chat pensan que non. E puxame a mirar movidas túas e dixen que non vou preparar nada, tío, porque xa o sei todo, sabes? Xa escoitei o disco, xa vin as entrevistas, e penso que contigo mola máis soltar temas e ser libres, non? Joder, eu encantado, claro. Joder, que bonito. A verdad que me quedei no momento, hasta me deu... Isto como que te emocionas, hasta te dá un pouco de bajón e dices, vai, ahora como me poño aí chistoso, sabes? Non fai falla, tío, se nos emocionamos. No, xa. Se choramos aquí non pasa nada, tío. Mira como tes o chat petado de aplausos, Eres un fucking ídolo aquí, tío. Aquí cada vez que se cita o teu nome a peña ponse tola. Joder, pues agradezo yo. Estaba falando aí do Castañazo, podemos empezar por aí, si queres. Como ves a movi? Estiveches algunha vez no Castañazo? Nunca, tío. Nunca, jamás. Primeira vez que vou. Además, tocando despois dos rastreros, faime moita ilusión, tío. A verdade que é unha cousa que... Joder, aparte deses poucos festis que siguen quedando que hai concertos tarde, sabes? Sí, porque tío. ahora como todo se vai facendo cada vez máis familiar, logo máis family friendly, o cual, bueno, entendo, e tamén, claro, ten a súa gracia. Ao final, o que sei, tocas un surfing de Leres ás 7 da tarde, é como se estiveras tocando en calquera outro ás 2 da mañá, porque xa ven a xente de todo o día, bueno, de festa e tal. Entón, bueno, que haxe formatos así como de día, moi ben, pero, claro, eu, joder, que ao final, cando empecé a ir a festis e tal, Ti eres guerreiro como a min, cabrón. Claro, dese formato de que che vía un grupo, acordo mellor, no Festival da Marosa en Burela, que eu 13 anos, sí, que eran os horarios máis orientativos que Dios,
o grupo que estaba para as 3 da mañá igual empezaba ás 5, Buah, e non vaya era desfase. tampouco nada raro. Xa. Entón, claro, ese tipo de formatos xa van quedando cada vez menos. Sí, sí, sí. E tocar a esa hora nese tipo de festi, pois é como jová, dache alegría, como vale, pois, non só hai do outro, que tamén guai o do outro, pero Pero ainda Joder. sigue habendo xente que, Claro. que toca 10 horas. Porque ti tocas as 4 menos algo da mañán, non? 4 menos 20. 4 menos 20, claro, eso contando que non haxa ningún minuto de retraso ni nada. Vamos a poñer 4 menos cuarto. Sí, o 4, eu que sei. Vas por pillar a calquera peña polo cousa. aire. Vas pillar a 4.000 persoas polo puto aire, tío. De feito, antes dicías, bueno, xente que eso, que non pasa nada por levar unhas copas, pero tampouco levades moito como para non enterarvos. Claro, que non faigan como, de feito, si fixen eu no concerto da Malatesta de presentación do disco de Grande Amore. Que iso te enteraches Non- de medio bolo, claro. Non me acordo, da mitad do bolo hacia o final, non me acordo. Dame rabia contar isto, porque claro, miña mai ve estas cousas, miña mai está ojo visor e como Teño a notado miña. eso, Nuno. Teño notado eso que te escoitei moitas veces. Iache Sí, preguntar si sabes o nick da tua nai que abaneamos do chat. No, en Mira, Twitch espera. non, porque ele en Twitch entra sin usuario ni nada, pero Instagram sei perfectamente quen é, e cando me comenta, eu como que me fai algo sorprendido, como, eu miro un fan, pero sei claramente que é a miña mãe, pero non lle quero decir para que non se ralle ela, pero sei perfectamente que é ela, actúa un pouco como de, isto que lle chaman en Madrid, de content manager, product manager ou algo así, como de que está pendiente de que a imagen de marca sexa boa. Entón, claro, dame pues, un pouco de rabia contar estas cousas, pero Bueno. sí, na Malatesta foi Bueno, tío, un día de emoción. un día de emoción, sin duda. Sobre todo para o resto que se acordan, claro. Foi máis emocionante para quen sí que ten recordo disso que para mí, claro. Dino Rodri no chat, estábamos flipando todos no bolo. Bueno, tío. Sí, no, eu desde aquí desde esta plataforma quero pedir perdón, porque a verdad, o bolo, nós xa preparáramos para que durase un pouco máis que normalmente, non? Normalmente facemos 1 hora nos festis, non Sí. aguantamos ter moita chance de facer máis deso, pero ese día era como, a ver se nos deixan facer 1 hora e 20 e tal, porque, jolín, xa que é un día especial e tal. Claro, Bueno, claro. o bolo, Alberto, durou 1 hora e 50, porque literalmente falei media hora. O sea, media hora, pero media hora sobre un loop da intro dunha canción en concreto, que era como isto, sabes, por exemplo, Deep Purple no Made in Japan, non? Que facían Smoke on the Water 20 minutos, pero claro, 20 minutos, eles tocaban, facían algo, non, eran, a mí durou 20 minutos unha canción porque 15 minutos falei por encima do loop da intro, e logo foi a canción. Pero falaches ao xeito ou non falaches ao xeito? Non te lembras? Dicen as leyendas que sí, que se me vía moi enteiro e moi... Mira, acaba de poñer Rodri que se acaba de enterar que ibas como un puto Pinky Winky, o sea que non se che notou, tío. Pois eu xuro que eso, no momento dicen que ven, que se me vía enteiro, porque tamén cazas na línea e con todo, estás aí como super atento, super pendiente de tal, pero non, eu personalmente non, recordos non Pero teño. que pasou? Que te liaches con licor café ou tal? Pois mira, pasou que o noso querido Tonai... Mira, vale, bien, isto Adelante. é unha Sí. Vamos a ver, nós normalmente vamos aos sitios a lo perro máximo, quer decir, conducindo eu, Sí. normalmente non levamos naide de equipo, nin tour manager, nin road manager, nin naide de produción, nin nada. Aforrando. Eso levamos bastante tempo facendo así. Pero recentemente tuvemos, a sorte de que ven con nós Tonai, que é un colega noso que ven de currar toda a vida no rollo do hardcore e tal, e el, ten currado en xiras, non sei se fora, ten currado na crew de Offspring por aí en Europa e cousas así, o tipo, está moi curtido en traballar en bolos. Entón, no bolo de Malatesta foi un dos primeiros que estuvo con nós. E el pasoulle un pouco, como isto que contan de la leyenda del golem de Praga, sabes? Que lle dicían, vai quitar auga ao río, e como nadie lle dixo cando parar, levou como 500 caldeiros de auga do río, e secou o río. Pois isto foi un pouco, pero cos cubatas. Eu dixo, mira, se podes ter... cubatas, cabrón, encima. Claro, se podes ter un cubata para mentras canto, pero claro, ese era un... Que te mamaches cantando. Durante o bolo. Hostia, que loco, Claro, chaval. claro. Eu, jolín, acababa de darlle un trago a un e xa tiña outro ao lado. E venga pa dentro. Empecé a ver, superado polas circunstancias, e xa che digo, da mitad do set pa diante, eu que non... Eu vou unha canción, de feito, que lle dixen a Clara e María. Tocamos esta. Claro, porque non... No, pero era como rayado. Digo, pero como non tocamos outro día tal canción? E diceme, tío, pues si tocamos. O sea, fíache como unha versión alargadísima. Eu, vale. Pues, bueno,
rock and roll. Encántame, Hai que ter tío. algo así tamén. Oye, tío, ao final eres un punky. Aparte Claro, da lei do rollo da electrónica e tal, o teu é punk. Entón vai un pouco no papel tamén, joder, está Sí, guai. sí, sí. Eso non é ningún problema. Mira, Nuno, vouche facer unha cousa, tío. Vouche Sí? facer un test de personalidade, vale? Que últimamente estou no facendo simplemente para que a xente sepa de que pa oídes aos artistas que vides. O que pasa que contigo xa máis ou menos se ve, non? É unha cousiña simple, vale? Eu fagoche preguntas e douche leccións. E ti dis Vale. unha ou outra, pero rapiditas, o sea, non Veña. de pensar, vale? Entón, Vale. dime, esta música molestache moito? Podo falar por riba e escoitas, non? Sí, sí, Vale, sí. perfecto. Pois Si non me molesta que fai eso, non me teño moito callo, non te preocupes. veña, pois entón, test de personalidade con Nuno de Grande Amore. A ver, Nuno, cubata, birra ou refresco? Cubata, Vale, concerto de sala ou de festival? sala. Vale. Estaste cagando nun festival ás 2 da mañán. Cagas no baño do festival? Dura pregunta, Si teño moitísimas ganas, sí. Si no, Bueno, cóstame. vamos a pensar que Porque estés. es baño. Si telita, podes pillar de todo. Sí. Con que che molaría facer unha colabo? Así a bote pronto. Home, por molar con Robe, claro. Aí estamos. Vale, autotune si ou non? Home, si pos demais, eu xa pasei por esa época e xa non... Ok, vale. Foz ou Ribadeo? Carallo. Que cabrón. A ver, que cabrón. Foz. Lugo ou Ourense? Home, Lugo. Lugo. Vale. Esta vouche a preguntar, pero como público. Foches a polo menos 5 festivais este ano como público, ni de coña, non? Como público? Sí, No. no, vale. No. Se só pudieses elixir un disco para escoitar o resto da túa vida, Só un disco, todavía. Pois mira, claro, para non parecer que estou enfermo con o extremo duro, que sí que estou, la lei innata, hostia. Claro, lei innata, pero para non tal, pois mira, un disco que me encanta é que ni siquiera aos seus creadores lles gusta a día de hoxe, pero que eu sigo nese barco é Galicia es una mierda, de Ataques Campos. Discazo. Dos primeiros discos galegos que me tocaron así de cerca de apasionarme de verdad e ainda a día de hoxe, escoitei fai pouco, ainda a mí me encanta. Top. Vale, imos facer as máis rápidas, Nuno? Que senón non Vale, rematamos. perdón. Mexar de pé ou sentado? Sentado. Sentado. Bien, joder, todos por agora mexamos sentados, non digo nada. Sí. Que che toquen o Euromillón ou 5 anos máis de vida? Home, 5 anos máis de vida, sí. Bien, joder, menos mal, eres o primeiro que contesta isto, tamén cho digo, Vale, 2 días en comer ou 2 meses en foder? Perdón, é que ahora a música está un poquinho alta e non te escoitei moi ben, tío. 2 días en comer ou 2 meses en foder? 2 meses en foder. Hombre, sin problema ningún. Vale, quedan poucas. Spotify ou disco físico? Uso máis Spotify, sinceramente. Vale. Serie ou peli? Peli. Peli. Vale. E a última, algunha vez tiveches Tinder ou algo similar? No. Pois foi o test de personalidade de Nuno aí. Un aplauso para ele. Xa sabedes de que pau vai. O tipo, mexa sentado, gustaría vivir 5 anos máis e molalle de Ataques Campos. Este é o resume. Bueno, tío, isto era para romper así un pouco o xeo. Agora xa podemos falar. Agora xa podes falar folgado, vale? Aquí era Perfecto. un pouco máis estresado. Bueno, tío, a última vez que viñeches, mirei, no? E fai un ano e medio. Foches das primeiras persoas que veo aquí. Non sei se a terceira ou así, das primeiras. E isto era, bueno, sigue sendo cutre, non? Pero ainda era máis cutre que agora. Pero, hostia, ti agora eres moito máis famoso que antes, cabrón? O sea, pegaches un chimpo, Bueno, este ano e medio, verdad que foi moi ben a cousa, pero claro, tamén, xo estabas falando antes, bueno, eu xa sabes que esta xente pensa que eu digo en plan performance, pero eu xa non che camino unha cousa que me atormenta a diario. De feito, está vendo isto a miña amiga Lucía, e Lucía sabe, porque lle mando audios de 3 minutos con auténticas alucinacións de rayadas miñas e tal. Pero escoitábate antes e dicía, porque cando falabas de jolín, de que fillas este ano que foi unha, vamos, unha cousa así moi, bueno, un boom, sí. Que petaron, arrasaron con todo, claro. E digo, ostras, claro, que cando eu era o que estaba emerxendo e tal, como era todo novo, era todo incertidumbre, todo che viña dado, todo bien, sabes, como todo era sumar, digo, claro, e agora que me cago en tal, a ver que
Porque isto en algún momento, home, E ti, que, como, é pasa, todo que mundo ten que ir a menos, en algún punto terá que ir a menos, e me cago en tal. sabes que pasa, tío? Que eu creo que a todos os niveis, os músicos e as músicas nunca estamos conformes, tío. Sempre das un pasiño máis e Sí, sí, xa está rayado, no, sí, pois sí, agora tal, porque se non vou baixar, entón agora teño que sacar outra sí, movida porque tal. E estamos, sí, tío, nunha puta voráxine sí, de sí, sí. e saca movidas, e vete a tal, e haz tal, e cual. E parece que se estás 2 meses de dicir, tío, vou desfrutar da puta vida, xa é como que tal. E supoño que ti agora estarás tentando vivir de esto porque, joder, xa Sí, tes sí, unha sí. repercusión seria e supoño que tes aí unha presión engadida de hai que manter este ritmo sempre, non? Sí, eu, además, vamos, digo xo, honestamente, eu teño un problema, pois eu creo que casi enfermizo con eso. Pero vamos, creo que non por rollo de querer ir a máis, porque xa creo que, jová, Hostia, pa a música que faigo, ostras, no, mal non no, foi xa ata agora, xa é, joder. estadísticamente é moi raro xa que pase eso, sabes? Sí, sí. Que facendo dous discos como os dous discos que teño, jolín, pues estar en tantos festis e a tantos Mm. sitios, que a xente o reciba tan ben e con tanto cariño, pois jová, é raro. Pero sí que non é tanto por, a ver se chego a máis sitios, porque non sei, sinceramente, un proxecto como o meu canto máis recorrido ten que o que xa tuvo, pero sí que dame pues, un pouco rabia, porque dices tú de, ostras, claro, ahora que levas toda a vida dicindo, va, que ojalá dedicarme á música, non sei que vai ben e tal. E de repente pasa, e o primeiro pensamento que teño é como, pero claro, cando se acabe Non, vai a problema. non te sentas a desfrutalo, non te sentas Claro, a tío. parar e dicir, hostia, vale, Claro, cheguei aquí, tío, sabes? exacto. Eu teño un rollo Sí, eu compulsivo con eso, xuro, xo, sí, enténdote. literalmente non disfruto, non disfruto, home, claro, disfruto Sí, cando sí. sales a un escenario e a xente canta os teus temas e é como, Hostia, guau, que claro. guai. Pero todo o tempo que non é eso, é Aparte, eu penso que unha presión. tamén así nos artistas en xeral, creo que tamén hai un pouco aí de síndrome do impostor de en algún momento me van a pillar e van saber que isto é unha puta mierda e de repente van Sí, deixar de escutarme, home, sabes? Porque eu claro, faleino claro. con moitísima peña que toca Sí, con sí, sí, certa sí, sí. repercusión máis ou menos, vale? Sí, sí, A sí. túa é moi grande, pero hai peña que, joder, dá bolos aquí e vanlle 400 persoas a un concerto ou 300, está moi ben. Eso Ostras, está é un moi salto ben, que non claro. consigue o 90% dos grupos, No, non? no, claro, claro, claro. E case todo o mundo, tío, ten esa sensación de é que non valgo tanto, é que realmente tal, e joder, é jodido de xestionar. Isto é para un día Sí, sí, sí. traemos aquí unha psicóloga Nuno e que Sí, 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 no. Jova, dá un pouco de rabia, porque ahora como se fala moito deso, como se fala deso máis que nunca, tamén é fácil que a xente pense, jova, xa están outra vez subindo ao carro desto, dando a chapa con el síndrome del impostor e con todo ese tipo de tal, pero eu creo que é algo que históricamente sempre lle pasou sí. a xente que logo, pues, que fai música ou que sei o que escribe ou o que sexa, e xa che digo, eu logo, si no meu caso noto moito, é tal cual que dices tú, digo, pues, é que, jova, vexo que dá por aí polo chat Lucía. Eu digo recurrentemente, Lucía, digo, isto en algún momento que é insostenible, pero tampouco é que seña, pero que tiene unha repercusión, non son tampouco o Britney Spears, Hostia. jova, Bueno. pero sí que dices, ostras, pero isto ten que ir a menos á forza, porque non No. ten sentido, sabes? Mira, O para sea, min, Nuno, tío, ti rompeches unha barreira que é fodidísima de romper e explico xo moi rápido. Xeralmente, a progresión dos grupos é faz un grupo na túa zona local, na túa cidade, no teu pobo tal, vas tendo certo nome. E aquí neste caso, pois, algúns grupos consiguen pois ter xirar no circuito festivaleiro galego, ou outros consiguen xirar no circuito indie, outros consiguen xirar no circuito máis hip hop, tal. Pero ti, cabrón, conseguiches estar no circuito nos que estamos así a peña do rock, pois estiveches no Revenidas, no Castañazo, non sei que. Pero tamén estás nos de indie, pero tamén deches o salto e estás en outras movidas a nivel estatal, entón ti rompeches esa puta barreira. E entón, joder, é certo, tío, o sea, non ten nada que ver o público do Castañazo co público de un calquera festival indie que tocara este verán ou do Son do Camiño cando toque, sabes? Son cosas que xeralmente non ves os mesmos grupos, pero ti eres desas persoas que conseguiches romper esa barreira. E isto solo pode ir a máis, na miña opinión, pero bueno. bueno, a ver, Dios te oigo, a ver. Sí, home, sí. Pues, un apunte que están facendo aí no chat que me parece tamén interesante, que jódeme reconocer que me pasa, pero sí que me pasa, que están dicindo que non leo O ben o complexo nome de do usuario porque... inferioridade Sí, cultural engádese a xa habitual síndrome da impostora. Si dio aí Gonzo Mordor, sí. Sí, pois a min, perdón, é que non vexo porque logo, Sí, sí. logo vexo moi pequeno, non é por... Eu cho sei. Pois, jova, a min moitas veces pásame que, pois mira, por exemplo, cando foi
cando foi a festa do queixo de Arzúa deste ano, claro, tocaba muchachito ali en Arzúa. Ajá. E o tipo díxome de ir cantar con ele e tal, a desta pena. Sí. Claro, eu literalmente descargaba as cancións de muchachito do Ares cando iba no instituto. Que mítico, Ares. Claro, eu para min, ese tipo de cousas, e acórdome que estaba con Cecilia e con Lucía. As miñas primeiras reaccións ese tipo de situacións, non sempre, pero moitas veces é como, buah, pero isto, vos dadesvos cuenta, pero además, frase que pode ser formulada literalmente así, pero vos dadesvos cuenta que me está dicindo isto, eso, Jairo, tal, que eu escoitaba de pequeno, que eu, tío, son un paisano de Freixulfe, e despois digo, merda, pero por que non é menos, non digo en plan de son menos, porque supoño que habrá algo de... Pero impacta no momento, evidentemente, claro, e verte aí arriba, tío, e dicir, hostia, que cojones pinto aquí. Sí, pero pode haber tamén algo de... Sí, tamén do rollo dun... Home, claro, en tanto que galego, vamos, o auto-odio, o complexo de inferioridade, vamos, a min eso, claro, sí, que me vai moi dentro, claro, sí. Entendo que dis, tío, a ti pásache... Ti como xestionas, por exemplo, cando vas dar un bolo, por exemplo, pues, en San Froilán, con la moda? Hostia, tío, eso é unha puta locura. Que supoño que a ti che pasa, sei que levas unha tatuaxe de la moda. Eu, por exemplo, levo unha de Berry Charrack e vime dúas veces encima dun escenario tocando unha canción súa, sabes que entendo máis ou menos por onde vais a outro nivel, bueno, a outro nivel non, porque Berry Charrack para min é a élite, non? Pero quero dicir, ti como xestionas cando baixas dunha historia destas, tío, non sei se che pasa que chegas á cama e de súpeto volve ser Nuno, porque que non sei como explicarche isto, tío. Eu cando me meto na cama volvo ser o neno de 10 anos, sabes? É como me levanto por el día, soy un adulto funcional, hago cosas, a lo mejor a veces toco para 2.000 persoas, pero a noite, tío, son Alberto, o mesmo que con 10 anos. Como xestionas eso? Porque no teu caso, joder, a tua repercusión é moi tocha, estás tendo día tras día eventos moi tochos, e tes que estar flipando. O neno Nuno ten que flipar cando vai á cama, non? O neno Nuno, claro, o tema é que realmente eu creo que chega a un punto, xa digo, que tampouco é que, despois eu creo que ao mellor parece máis eso desde fora que ao mellor desde dentro, porque desde dentro tampouco sinto que digo, Dios, que emocionante outro día en mi vida. Moitas veces é como, foi a pillar o coche, tío. Por exemplo, mañá que levanto ás 7 para ir para Bilbao e agora estuve facendo aí un pastelón de vegetales para Clara que está mal da barriga para non comer de carretera. E encima liei eu aquí, me cago en Dios. Claro, que va, no, eu encantado, pero quero dicir, ao final estou aí sofrendo un calabacín, e despois sí que é certo que, claro, ao mellor de repente estou tocando eso, ao mellor estou cantando cos da moda, ou pasa así algo que tal, claro, sí que, non hai tanto esa sensación desde dentro, pero sí que os días que pasan esas cousas, que se xuntan así uns cuantos eventos, pues efectivamente, destacables, que son así emocionantes e tal, chega un punto en que non podes, non asumes. O sea, eso, eu creo que se non é con espacio e tempo de distancia, é imposible. Durmes ben eses días? Sí, eses días durmo, ou cando durmo mal é o seguinte día. Claro, eses días que ainda estou ca adrenalina e tal, ben, pero despois chego a casa e o que isto digo, bueno, pois a poñer a lavadora... Sí, claro, pero esa hostia de realidade é moi necesaria, creo. Claro, mandarlle un email aos de Seur porque non me chegou indo o paquete este... Eu creo que no momento que perdes esa hostia de realidade, no momento que te convertes en un artista imbécil, e que tal, pero mentras teñas esa hostia, pois... Eu creo que no momento é... Sí, é inasumible, é que é algo que efectivamente, tampouco podes pensarlo moito, porque se pensas moito, eu creo que é fácil... A ver, como explico isto? É fácil acabar creendo como que o mereces, a ver, tampouco hai que flagelarse como que non merezco isto, pero tampouco creo que haxa que caer en habituarse a eso, ou a velo como habitual, ou velo como que sí, que é algo que mereces, ou que cho debe por algún motivo a vida, non, é como de ten que ser así sempre. Claro, creo que cando pasa eso tamén é un pouco peligroso, entón eu creo que é simplemente algo que non podes pensar, porque te acordarás dentro de 15 ou 20 anos e dirás, que animalada cando pasaba eso, pero no momento é inasumible, lo. Eu penso que hai que vivir o día, tío, e se chega o día que presentes un disco, vayas a Capitol e haxa 50 persoas, pues terás que disfrutalo exactamente igual, na medida do posible. Vas a estar picado por dentro, porque vas a dicir, inevitablemente, é unha putada e toda hostia, pero son 50 tamén, e están aí para verte, sabes? Entón, claro. E de feito a min é o que me raya, claro, é moi fácil ter esas angustias de que ben me está indo ahora mismo, para o que me esperaba eu, está sendo todo moi ben, merecerei, non sei que, son angustias que afectan e tal, pero é relativamente fácil ter eso. Digo, pues, cando teña angustia de, unha vez que xa vivín todo isto,
e de repente está vindo peor, Nah, a pero non, ver. eso non vai pasar. Eso non vai pasar. Bueno, quer dicir, pasou ya sempre a todo o mundo, non creo que señeu aquí el Bueno, enviado non de non a Jehová. todo o mundo. Hai xente que se sabe retirar a tempo. Tamén che digo, Ah, non. isto tamén, isto Cando, tamén. cando vendas 10 entradas, se algún día pasa, esperemos que non, esta canle de Twitch vai estar aberta para ti sempre. Vale, estamos a las duras e a las maduras. Bueno, tío, Vinche, comentaches antes de Robin Iniesta e eu síntome moi identificado contigo, porque aparte de como que hubo unha época no que estaba un pouco mal visto que Sí, admirar a figura compositiva de Robin Iniesta, porque Robin Iniesta en realidad é un pouco parvo. sí, bueno, Ten claro. certas declaracións Sí, sí, que están un pouco tal. E aparte tamén, pois porque sei que ti tamén che molaban ou che molan os suaves, o rock estatal pois está un pouco denostado, as cousas como Sí, son. para min eso é, claro, injusto. Está un pouco denostado, pero claro, que tamén o estamos vendo con a perspectiva de 2023, a música do ano 98, entón claro, joder. Pero vin que no disco, tío, das mellores adicatorias que puxeches foi a Robin Iniesta. Entón, entendo que para ti, non sei se era de coña ou é totalmente en serio. No, para min, dame rabia que moitas veces con este tipo de cousas, sí que hai xente que como, jaja, seguro que es polas risas, pero polas risas tampouco é tan gracioso, non é tan gracioso o texto como para ser. Sí, pero sí que é certo que entre peña así un pouco máis moderna estivo un pouco como facer a gracia dos metal paco e de non sei que como... Eu creo que iso é un pouco, xa, é un pouco, bueno, a xente moderna dá igual como en que xénero se manifeste ao largo dos anos, sempre ten así un pouco esa distancia irónica con todo que, meu de máis chaval, pois sí, tamén a tiña, obviamente, cando era primeiro universitario e tal, que me parecía que era máis listo que nadie, pues tamén, jaja, qué tontos la gente a la que le gustan las cosas. E que a mí pasoume, por exemplo, a mí con Robin Iniesta concretamente pasoume que eu con 13, 14, 15 anos para mí era Jesucristo. De súpeto chegou unha época que dicía, no, tío, que si conto por aí que me mola extremo duro, la gente me va a decir, pero tú eres tonto. Eu igual, sabes? exactamente igual. Claro, e logo xa chega un momento que chegas aos 30 e dis, a ver, colega, medrei con esta puta movida e cando non mo poño na casa, pero cando soa unha canción nun bar emocionome, tío, e este pavo escribía moi ben. Entón, e dis, me la suda lo que pienses tú, niño, sabes? Sí, no, que logo son fases da vida de todo o mundo lle pasa. Eu tamén, jolín, primeiros anos de carreira, tal, que te volves, parece que máis refinado, pero realmente é máis burro, logo. Son épocas, tío. Claro, lo que mola es... Pásanos a todos, sí. The Jesus and Mary Chain, Extremadura para tontos. Claro. É un pouco de hipsterismo tamén, en parte. Sí. Por unha parte polos modernos é hipsterismo e logo aí está outra vertente que apeña máis metal progresivo, metal non sei que, en plan, pero estos tocaban solos con pentatónicas, bueno, ya, pero enchían estadios, Sí, eu creo que, sí, nese sentido, a verdad que bandas como, pues sí, como Suaves, como Barricada, en moito, creo que maior medida Extremoduro, porque chegaron a moito máis longe, creo eu, chegaron a ser moito máis mainstream logo. Eu creo que están nun punto... Sí, pues un pouco complicado, que é fácil ser injusto con eles, porque por unha parte nin son tan de nicho, porque realmente tiñan aceptación popular e chegabanlle a moita xente. Tío, roben che estadios hoxe en día, Claro, entón a xente do underground eso non che perdona jamás, a xente do nicho eso convírtete en satán, e por outra parte, sí que efectivamente a peña máis de tamén do xénero, logo, por exemplo, o meu amigo Rubén, que é de Burela, que tocaba en De Brosas, que era un grupo ali que... Grupazo. Sí, por Rubén, por exemplo, eu que sei, encantalle Exodus, encantalle Testament, e bandas así. Entón, ainda vino outro día en Ourense, estaban falando con el, e dicía, no, que a min, Extremoduro non me mola, porque faiselle moi... Simple. Claro, moi pop, logo, moi... Pero sí, son gustos, tío, ao final. Rebaixado. Claro, entón, é como un grupo que é difícil... xa digo, para mí isto non sei se son pajaradas miñas, pero bueno, eu entendo así. Que é difícil valoralos realmente pola parte musical, polo realmente bon que son as composicións, porque chegaron a tanta xente que é moi fácil... Foron un pouco aducidos polo mainstream. E despois, a parte de Extremoduro, e non imos facer un debate de Extremoduro, tamén tiveron unha época moi sucia do principio e tal, pero a partir de La Lei Innata, cuidado, Esos son obras moi top. O que pasa que a xente xa non é capaz de admitir, no, que hace este tío, este es un puto yonki e ya está, pero bueno. Claro, sí, pues tal cual, De feito, sí, eso funciona así. Eu creo que eses 3 discos que sacaron, La Lei Innata, o Material Defectuoso para todos os públicos, si foran os 3 primeiros discos de calquera outra banda,
buah, serían a banda máis respetada da historia. Sí, Pero sí, claro, sí. viñan con ese bagaje un pouco de, Sí, son sí. uns calimocheros. Exacto, esa é a Claro, palabra. claro. Pero a mí Cual é? Sí, sorprendeume sí. moito, tío, que ti de súpeto aparezas con camisetas de Motorhead, que versiones a Los Suaves, ou que ya di que es un disco a Rob Iniesta. Flípame, porque dentro da túa escena, Sí. de tal, todo eso está un pouco denostado, non? E flípame que teñas a honestidade de dicir, pois é que me mola a Rob Iniesta e mólame Los Suaves, non pasa nada. Sí, ese chico que eu tamén houve unha época que non facía eso. Eu, xa chigo, na miña vida non... Jolín, escutei moitas... Jolín, creo que escutei moita música, moita música que me gustou, e creo que houve moita música que me marcou. Pero, sinceramente, nunca nada me chegou tanto como Que me guai. chegaron, por exemplo, os Suaves. A mí os Suaves é o grupo da miña vida. Eu, joder, acórdame de ir velos o primeiro concerto que vi nunca foi en Mondoñedo. Bueno, foches a ver a Yoshi facerse pis e caerse al suelo, non? Sí, é que eu te dicir, foi nas San Lucas de 2008. San Lucas de 2008, sí, efectivamente. Xa estaba cascado. Fai xa 15 anos. Sí, pero xa estaba cascado. Pero vinos despois deso, un par de anos despois, e foi increíble. Pero xusto ese día non. Ese día, a verdad, que non foi moi guai, pero claro, eu era o primeiro concerto que vía nunca. Para min era todo, vamos, magia increíble e tal. Entón, claro, é moi complicado que algo me volva a impactar tanto. Claro, Me o que impactou ves, aquel o día que ves, escoitar. o que ves de rapaz e Claro, che impacta eso, claro. que che veña despois 40 modernos a decir que eso non mola, tío. Para Exacto. ti está marcado aquí a Exacto. ferro, entón. Exacto. É Eu o que sí que hai. houve algunha época, xa digo, unha época máis, eso, xa digo, fai uns anos, cando empezas na carreira e tes como esa necesidade de mostrarlle ao mundo que és inteligente, non? Pois sí que non é tampouco que renegase disso, creo que nunca cheguei a decir, no, eso está mal, porque sempre me gustou, pero pois ao mellor non facía tanta Xa. bandeira como agora, é como en plan, pois... Pero a mí Joder, pareceme que sei. un xesto de madurez que, por exemplo, creo que está tendo xente con grupos agora que a mí non me gustan nada, pero, por exemplo, hubo un revival de la oreja de Van Gogh Sí, que sí. ao primeiro pensei que era de coña. Pero Xa. non, é peña que lle mola de verdade la oreja de Van Gogh e que se pasou, o que dis tío, 6-7 anos de carreira escondido dicindo no, e de súpeto dixeron, pois me mola la oreja de Van Gogh. Que Claro. cojones pasa? Sí, e Sabes? tamén con esas cousas, é que tamén é fácil o que dices tú, que che acabe parecendo que ao mellor ao principio pode ser de coña ou tal, porque sí que hai, que sí, evidentemente hai un componente deso, é o que Sí. dices tú, moita xente así como moderna e tal, fai como risa co metal paco e con rollos así, entón como, este estará reivindicando isto de verdad ou será como para distinguirse del resto, no, jaja, mira que Sí, risas. está Creo que, facendo burla. claro, eu creo que tamén pode pasar un pouco eso ahora con bandas como eso, Pig Noise ou Oreja de Van Gogh. Bueno, tal, Pig Noise sí que por aí no paso. Sí, no. Por Pig Eu, Noise a no verdade paso. que, claro, a mí personalmente non é un grupo que eu pode decir que me gusta. Tocaban en mítines do PP, tío, eu por aí non podo. Sí, tocaba... Sí, hai vídeos. Hai vídeos aí. Hostia, non sabía. Sí. Que che ia a decir, espera, déxame agradecer, tío, a Ludi Walker que Sí. pola sub, moitas grazas. Vale, pois imos dar un paso adiante, porque teño cousas así soltas apuntadas e vexo que nos imos enrollar aquí nuno, ti cando teñas que marchar a visa. No, eu encantado. Quero che contar unha anécdota, tío, Sí. que é a raíz... Bueno, fun a San Froilán, Sí. un día nada máis. Non foi o día que tocaches ti, porque non podían ir máis. Ajá. Atopeime un colega de instituto, un moi bo amigo de instituto que o vexo, pois eso, de San Froilán e tal, e atopeino de copas, tal. E dixeme, joder, mólame moito que fas en Twitch e tal, e faríame moita coña que levaras a Grande Amore. E dixenlle, tío, xa viñamos aí falando de hai un Sí, tempo e sí. tal, e dixenlle, bueno, pues a de vir en breve e tal. E dixeme, joder, pues tes que contarlle unha movida. E contoume, isto é só para lembrar, para que me contes, Sí. si te enteraches ou non. Seica, durante a pandemia, de hecho, un bolo en San Froilán para Peña Sentada, non? Sí. Vale, creo que foi en Santa María ou algo así. Sí, tamén en Santa María, onde tocamos este ano, sí. Vale. Pois contoume que apareceu por ali un yonki de los buenos, non sei se te lembras desto, Sí. e que de súpeto o tipo berrou, si lo sé, no me pincho. Sí. Eso foi increíble. Porque aparte a frase, o sea, é o insulto total, porque que, Dios, unha persoa, porque se yo dice que se lle ve que non está dentro de eso de verdad, e che dice como de coña, como vale, outro que é gracioso tal, pero él salía aí de dentro, si non sei que yo digo, Esto es mejor que la heroína, joder. Bueno, eu non sei se era en plan malo ou en plan ben, sinceramente. Pero non sei se lle jodiches o pico ou... Claro. Eu creo que tomaría máis como un piropo, en plan, esto es alucinógeno, tío. Sí, non sei, a verdade que nese momento non me esperaba ese comentario, foi brutal, a verdad. Porque Pois. tú
Tú mira, imagínate que berraba que se escoitaba por encima incluso dos monitores dentro de todo, o tipo, Hostia. estaba entregado, pero se eu non estaba entregado para ben ou para mal, eso ainda a día de Bueno. hoxe eu non sabía dicir, pero estaba entregado, eso seguro. Deixou a frase para a historia e eu cumprín a miña palabra de comentarcho e lembrarcho aquí. Esa foi moi boa. Dinos aí polo chat que era piropo. Había peña ali, ou seja, que eu penso que o tomaron a ben. Además, ese día, mira, había ali dúas señoras, claro, no público, que a pesar de estar pues, sentadas, separadas, con distancia, todo, que daqueles bolos eran así unha cousa bajonera perdida. Si, eu tamén tocara nese San Froilán, tío, e vaya bajón. A mí personalmente daba moito Era un bajón. baixón, hostia. Pois aínda con eso, había dúas señoras que estaban moi animadas. Eu normalmente levo gafas, pero no concerto non e tal. Entón era como, veña, palmas, alegría como estas señoras, tal. Todo o cacho en referencia a elas porque estaban moi a tope. Claro, cando me dou cuenta, eran miña mai, a miña madriña. Claro, era como, mira que simpática esta señora, hola señora. E digo, ai, miña mai, tío, madre de Dios. Bueno. Pero estaban tan animadas. Bueno, joder, eses bolos eran duros de tirar por adiante. Sí. Home, si facías un rollo acústico e tal, sí, pero para o que fas ti, por exemplo, Exacto. eran duros. Claro. Eu creo que hai outros formatos que se adaptan mellor que o meu a ese tipo de circunstancias. Nos demos un, e foi nese San Froilán, de feito. E demos un, e vimos a experiencia. Todas as entradas fora ali ao lado do río, e todas as entradas eran gratuitas, pero todas as entradas se recolleran no concello e tal. Estaba cheo. Pero, claro. Que sensación máis chunga, tío. O sea, ni un poquito, no. Ninguén en primeira fila. Non sabía se a peña cantaba os temas ou non, porque levaban mascarilla, estaba gustando, só vías os ollos. Claro, tampouco podían bailar ni nada, era duro. Eu se ven outra pandemia, di como outra cousa, pero eu dar bolos non. Podendo, logo, non necesitando dalos, era mellor non dalos, sí, a verdade. Eu meteríame a streamer 24 horas. Sería a oportunidade perfecta, sabes? Aquí pedindo subs para sobrevivir. Vale, Nuno, falamos aí do disco, se queres, que o acabas de sacar. Escoitei no 10-15 veces, escoitei no ben. O primeiro que che vou dicir, que non foches nada original co nome, porque chamarlle dous con dos palitos romanos, eres un puto copión, pero é un disco, joder, a min moloume máis co primeiro, e creo que, joder, é continuista, pero noteino, non sei, igual agora me dixo o contrario, pero noteino máis sinxero na produción, como que hai menos movidas e tal, non foi buscado. Sí, porque eu teño moita tendencia a, se poido e teño libertad total e tal, pois meter moitas capas ou tal, que logo lle esquito, que é certo que tampouco é que nunca fixera, Dios mío, composicións aí a Phil Spector ni nada, pero sí que é certo que a día de hoxe, tío, co Ableton e con Logic e con todo eso é máis fácil que nunca duplicar pistas, veña, unha textura máis e un tal, e se doblamos isto e metemos unha reverb e vai ao fondo, non sei que. E claro, eu creo que para quen teña a capacidade e o talento para compoñer con eso, para xestionar eso ben, está guai. Pero eu creo que a min é moi fácil acabarme perdendo e acabar perdendo enerxía, sobre todo as ganas de facer a canción, se me meto moito neso. Embarullando moito a historia, sí. Sí, eu xa sigo, hai xente que sí que é capaz de gestionar eso e ten, xa sigo, talento e capacidade para manexar eses recursos. Eu non, eu sempre me gustou máis a parte punky, logo, a visceral da música. Independentemente do xénero que sexa, pois sempre me gustou. Entón, claro, para este eu quería, pues, sí, dentro do posible, limitar un pouco os recursos que usábamos para compoñer e que fose máis parecido a, eu que sei, pues a un disco dos Ramones, ao final, que non creo que se os Ramones escoitaran isto, diría, ai, sí, como se parece. Os Ramones non metían 8 guitarras nunha vez. Claro, era co que tiñan, gravaban, e jová, non lles foi mal, e non eran malas cancións ni moito menos, sabes? Entón eu quería facer eso, nese sentido Carlangas axudoume moito a centrar o rollo de dicir, non, mira, unha caixa de ritmos, un sinte de baixo e facemos todo con eso, porque se pode facer, literalmente, a día de hoxe. Que fan os grupos, que fixeron os grupos de rock toda a vida? O mesmo son de baixo, a mesma distorsión e a mesma batería e pa diante. Claro. E ao final, que tampouco é, moitas veces tamén é fácil que pareza que estás aí como caendo na apoloxía de non, ten que ser todo o máis perralleiro, entre comillas, posible, pero eu creo que ten que haber un termo medio. Ahora estamos nun punto, creo eu, que todo está peca máis de sobreproducido que de pouco producido. Non sei que che diga, tío. Hubo épocas onde a música se producía unha puta barbaridade, tío. 40.000 guitarras, 40.000 arranxos, tal. Agora tamén escoito moita música
máis nova, joder, pois Billie Eilish, Rosalía, esta peña Ajá. son moi esquemáticas, tío. Rosalía ten cancións que son 4 Sí, palmas en bucle e unha voz, sabes? claro, Depende un pouco. claro, ao final sí que, sí, a min ao mellor, aínda que claro, a música que fai está moi longe logo Sí, sí. de Rosalía, ojalá ter a capacidade que ten ese tipo para producir, pero sí que, claro, sinto máis apelado por eso que ao mellor non por eso, moitas capas de sonido, Hmm. moitos tal. E ao final xa te digo, eu creo que é máis importante que haxa, para min, para o meu gusto, para o que me gustou sempre que haxa unha enerxía guai, que non ao mellor estar intentando colocar un sonido de bombo perfecto durante días, que tamén é importante, pero se chico, para xente como a min, acabase comendo eso, a enerxía da canción. E eu ao final escoito eso, o primeiro de Black Sabbath que o gravaron, non sei se nun fin de semana, e buf, Claro, e que aparte, tío, son e movidas de flipo. músicos. Son movidas de Sí, músicos, porque estás fixándote no sí, detalle do bombo este non sei que, a exacto, peña escuita a melodía da voz exacto, exacto, e o que fai o exacto. baixo e o que fai a batería. Sí, E a tomar por exacto, culo. exacto. Entón, ao final, hai que aprender, e esos produtores, que ten un produtor normalmente por aí, hai que aprender a traballar pola canción e non polo que ti como músico che molaría meterlle aí 40.000 capas. Exacto. Para min é unha decisión inteligente e para min este disco por eso che digo que me mola máis. Sí, A nivel de claro, producción, sobre para todo. min tamén, pero claro, tamén porque é o que acabo de facer. Se for ao revés, se acabaras de facer o primeiro e este que se levora for o primeiro, Claro, diría, no, moito mellor seguro. máis producido, claro. Porque Claro, outro que xa ao o tes máis final, queimado aparte. claro, claro, claro. É así. Bueno, e está funcionando de puta nai, non? O sea, porque... Sí, a ver, eu creo que para min xe chigo, o conxunto do disco, home, tamén claro, está feito despois que o outro, eu creo que sei algo máis agora do que sabía cando fixen o primeiro, entón, home, eu creo que penso que está mellor feito. Como compós, Nuno? Con guitarra ou directamente coa maquinita? Pois mira, agora pa que son os temas xa novísimos, novísimos que ainda non tan nin acabados de facer, nin tal, sí que xa estou recuperando moito eso de compoñer coa guitarra, Ujú. porque durante moito tempo non o fixen. Desde que empecé con Grande Amore compoñía todo co ordenador e facía todo, pois, loops, é casi un rollo casi de hip hop, realmente. Sí, sí, Porque bases facía como, e cantabas por riba. exacto, e facía loops que eu podía ir dando moito, pero moito tempo voltas a eso, a un loop, a un riff, tal, para que acabase sendo unha canción. Ajá. Non sou moito de compoñer moito e logo descartar, eso nunca tirei moito por aí, mas ben, Colles unha ata que sae, non? sí, a criba ben un pouco de antes. Se hai unha, por exemplo, a de Pelea, que é a cuarta do Temazo. disco, esa, a cuarta ou a quinta, É non a sei, cuarta. a cuarta, pois, esa canción non sei cantas veces se puiden escoitar, cantas horas e horas se puiden escoitar na casa, simplemente escoitando, a ver que pasaba e tal, e acaba sendo, si para min me chama a atención o suficiente como para querer seguir traballando nela, vou non acabar facendo, vai acabar no disco. Pasoume así con todas, non é, eso, non é que faiga moitas e logo descarte, eso a mí nunca me... Sí, eu entendo esa maneira de traballar porque eu tamén é a que uso. E aparte para min hai unha clave, tío, que seguro que como músico che vai pasar o mesmo. Se faz unha idea hoxe dentro dunha semana che sigue parecendo boa, Sí, vas por buen claro, camino. Porque ás claro. veces fas unha cousa e hoxe dis, hostia, isto é la hostia. E levantaste pola mañá e dis, que mierda hice. Sí, claro, Eso pasa claro. moito tamén ás veces. Paso, sí, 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 Entón sí. aí xa eu polo menos collo e digo, no, muerta, está fuera, porque ao Sí. día seguinte xa non me molaba a idea. Entón, se non Sí, che mola a sí, idea, sí. non sigas por aí, Tal porque cual. te queimas. Entonces, claro, eu ese proceso de criba venme eso, Exacto. nese estadio. Entonces, claro, teño proxectos de Ableton. Idea agosto 1, que eso vai se quedar en idea agosto 1 para siempre. O sea, que mítico. non se vai acabar Sí, jamás. sí. E tal. Entón, xa te digo, sobre todo o segundo, están compostos moi así, non? Xa digo, unha forma de compoñer que é casi de, sí, de rapero, como fai xente de hip hop, Sí. logo, poñer un loop e darlle voltas e logo desenvolver eso. Pero sí que xa teño ganas nas novas de volver a probar a facer un pouco de engadir logo xa a guitarra, porque xa no directo hai guitarra en algunhas cancións, e gustaría que houvese ainda máis, nas novas sobre todo, e volver a facer con guitarra, que é como empecé eu a compoñer ao final, claro. Sí, mola. Mola. Pois bueno, a parte do disco, pola miña parte esos parabéns, eu lin por aí críticas e tal e todo o mundo está gozando. A ver, a xente que lle molaba Grande Amore non lle pode non molar este disco, Sí, porque claro, a raíz do que, efectivamente, que iba a dicir, liei-me, perdón, que me liei moito falando, tío. Eu creo que o que lle pasa a este disco, con respecto ao anterior, ainda que xa digo, eu creo que simplemente porque tiña máis claro desde o principio que o que quería facer funciona mellor que outro nese sentido, pero sí que creo que non ten ningunha canción que funcione como funcionaba Vémonos no baño, ou como funcionaba Esta pena, ou como funcionaba Vamos enchernos. Non ten ninguna canción
así de pop El hit, nese ¿no? sentido. De este rollo Sí, de que... exacto. Non creo Bueno, que haxa pero ningún que... pelea unos bolos vexos aí, hostia, Sí, peña. nos bolos funciona guai, sí, claro, A mí pero molame non... moito de anos 20, tío. A mí, en general, jova, non hai ningún que diga, pues isto non mentiría, pero sí que é certo que tampouco hai ningún que diga, vale, esta engancha a xente como enganchaba Vémonos no baño, sabes? Xa, Pero entendo. bueno, Pero eu que sei, esas xa son... estes, tío, esas están aí. Exacto, Nunca van marchar, e ao mellor. E ás claro. veces tamén pasa, tío, unha cousa que eu falei hai anos xa, falaba con Miguel Duarte, que estaba por aquel entón en Ruxe Ruxe, e contábame el que para min unha das cancións máis míticas de Ruxe Ruxe é Adiante. Sí, E esa canción contábame Miguel que a sacaron e que pasou desapercibida, e que 2 anos despois xa, que de súpeto, non se sabe por qué, a peña non empezou a cantar tal e convertiuse nun himno, sabes? E ás veces ocorren esas movidas coas cancións. Unha canción que te sai media escondida e tal, de súpeto, sin saber por qué, pues non sei, tío, porque é maxia, porque a música sí. é que ás veces, tío, basta que haxa unha Sí, chama nun festival, nun sí, concerto concreto, tal cual. que ocorra algo, que a peña faga un pogo ou que faga algo concreto nese e que se empece a reproducir e a pasar en todos os bolos, e iso é unha puta maravilla, tío. Sí, Entón, pasoulles pues, os de Ghost, ca de Mary on a Cross, buah, vaya que temazo. os tipos sacarana, o Tobias Forge estaba a tope con que dice que era a mellor canción que fixera nunca e tal, pero a xente tampouco lle Non é a prestaba mellor moita que atención. fixo, pero bueno. Claro, pero para él é Estaba mítico que pa cada un Mm. parece que é a mellor, a que despois ao público nunca lle Exacto. parece, non? Pero o tipo estaba, como dicía, que estaba todo frustrado porque lle gustaba moito, pero a xente non recibía igual de ben. É que de repente un día, non sabe por qué, fíxose viral en En TikTok, TikTok, tío, viralizouse moitísimo en viralizouse TikTok. moitísimo, e de Moitísimo. repente é un dos temas míticos de Ghost. Claro, é que esas cousas... hoxe en día coas redes sociais é que tan sinxelo como eso. Que non sei, Sí. que cha pinchen en un sitio concreto, que en Sí, TikTok é que nunca sabes, claro. e arranca. Entón, pues bueno, son cosas que pasa. Oye, tío, contame como é a movida esta de la moda, porque que sois colegas del alma e vas con eles ao Wizzing, que cojones? Sí, é unha movida que Flipo, cando se viron o vídeo anunciando o rollo. Hostia, flipei, Claro que pon Amaral, grande amor. Sí. Tanxugueiras, quen máis? Sí, tal. Tanxugueiras van Pucho e Guille de Vetusta Morla, Gorka vai tamén. Madre mía. Tanxugueiras, Vetusta Morla, Amaral, Dios. Robert Del Piro e Víctor Ruti, que son dos raperos de Burgos que son moi colegas deles. Ajá. Hostia, que increíble, o sea, que estás ali entre Eva de Amaral, Gorka de Berry Charrac, Vetusta Morla, Tanxugueiras, increíble, tío. O sea, é moi loco. É moi loco. Mira, é desas cousas, tío, que realmente, claro, eu que Gorka, que o sepas, eu teño a Gorka en Instagram e pincha ás veces, Sí, eu logo vino tamén algunha vez de feito, joder, é que pensas cousas para Instagram son un desgraciado, tío, porque non me fixo nas cousas. Houve un día que vin que un paisano me... Dixera cho eu, de feito, claro, creo. Claro, tú, quen era ele. Eu vin que un paisano me tal, eu dinlle like, racioneille con 2 corazóns tal, e compartino sin máis. E tú, tío, conoces o de Berry Charra? Que eu, no. Pero si este pavo, eu, que? Este pavo? E tú, sí, pero que locura, eu, Dios. Xa, porque, joder, porque fai tempo, aparte que non foi... Sí, fai fai 2 meses, quero dicir, eu flipara, dixo, pero que fai Gorka compartindo aquí a grande amor? E flipara. Pois, tío, pasoume eso que dixen, pero, brutal. O sea, se non me chegas a contar tú, eu era como, anda, mira que chico máis majo. Mira el vasco este, ahora Euskal y Escatuta. Claro. No, Pois, joder, que te iba a dicir, do da moda a min pásame dúas cousas con eso, que é dese tipo de situacións que tú ves desde fora, eu creo, claro, quer decir, parece máis creíble que a explicación de que eso se deba a unha mano negra que está aí Josiño poñendo cartos para que me leve, a que realmente seña real. Eso, eu entendo, porque digo, é que xa é loco, é unha cousa loca perdida. Tú ves o vídeo no que están escribindo os nomes. Sí, é supón, Amaral, grande amor, é como, tío, é unha locura. É desas cousas que non podes, é que las podes pensar. Non as asimilas. É que te volves loco completamente. É como, Tes que flipar, tío. Claro, pero por outra parte, tamén, en relación con eso, é que a mí parece ese tipo de situacións que claro, que ten que ser
totalmente azaroso, porque que me iba a dicir a min que eu, joder, obviamente eu en bacharelato escoitaba a moda cando estaban ainda en Bandcamp, que ainda Spotify non era Eu tan... vinos no Clavi fai 10 anos ou así, tío. Claro. Que Sí, pois naquela época, sí, eu no bacharelato estaba fai 11, fai pois a por aí, hostia de anos, tío, sí. cando cantaban ainda en inglés, eu acordo-me de escoitalos, joder, eran como, anda, mira, estes, facía gracia o nome, como, La mira, esta maravillosa peña, orquesta del alcohol, claro, tío. Empezaron a digo, coller nome hostia. por salas, tío. O sea, esta Sí, peña sí, traballou sí. moitísimo, Eu conocíos de eso. Logo, sí que cando xente que eu coñecía da carreira e tal, cando pegaron, eu penso que a partir de Héroes del Sábado, Sí, bueno, logo aí foi a conocemos moita hostia. xente e pegaron moito pelotazo. Claro, entón eu vía de repente a xente de medicina con Soderos de la Moda, e eu, claro, obviamente, primeiro é como, mira, estes que me sonaban a min de algo, e despois tamén é como, ya, pero es que a mí me gustan los planetas, ¿sabes? No, yo no, cosas poperas no escucho, ¿sabes? Eso é mítico tamén, que é mítico de estudiante. Sí, sí, sí. Pero, joder, despois eu coincidín con eles, xa dando... Non, ni siquiera era nun bolo de Grande Amore, foi currando de Rodi de Chicho, de Ortiga, nun bolo en Navarra, en Cascante. E dicíame, joder, van vir os da moda ahora, tal, probar, que eu coincidín con eles en algún bolo, tal, son moi majos, e eu, hostia, la moda, chaval, vale, como que recurrentemente co tempo volves a topar, tal, conocínos ese día, pero vamos, eu nunca falaba con eles nin nada, Xa. e xa fai como ano e medio, cerca de 2, que eles foron majísimos, o sea, pero majísimos, vamos, o sea, Véselles, véselles. exageradamente Ves majos, ¿sabes? entrevistas e tal e... Joder, estábamos falando Chicho Maseu co David, co cantante ao principio, e o pavo falando comigo ultramajo tal, pero vise que non sabía quen era eu. E Evidentemente, dicía claro. Chicho, tío, pero este é o de Grande Amore, e o pavo, que dices? Eu, Coñecíate? o tipo se escoitar o disco. Que E dis? eu como, que? Dice, tío, que te escoitamos moito na furgoneta. Eu, What the fuck? que? Eu no momento digo, este trame vacilando ou algo, porque que, non por mal, pero que É carallo que de vai... primeras non pega o que ti fas co que É que, fas con el, o que fan non eles. É pega un en rollo absoluto, absolutamente non distinto. pega nada, claro, nada. É tipo, sí, joder, tío, vente que presento ao resto. Eu como, vale, estáme puteando, será unha broma interna deles ou algo. Todo está na cámara oculta. Con peña random, cada día vacilamos a uno. Como, Hoy le tocó al gallego. claro, tal cual. No, chegou ali xunto deles, que guai, tal, tío, tocaban no Son do Camiño pouco despois. Vente ao Son do Camiño, tal, eu, ok. Claro, estuve ali con eles, pero claro, eu, joder, atónito, pero non por nada, porque como, igual aquí xoga un pouco o que falábamos antes tamén do complexo de inferioridade xa incluso a nivel cultural, pero digo, estes pavos, Bueno, que carallo, pero o sea, entendo que che carallo, chocase, van... porque non pega. Tío, non sodes o mesmo circuito, é No, extraño, sabes? e aparte, joder, hostia, tío, son, non sei, tío, son un grupo dos máis tochos de España, creo eu, Hostia, vamos. vinos nun Mad Cool fai 3 ou 4 anos, tío, e ali Claro. era unha puta locura. Eran 40.000 Claro. persoas cantando aquelo, O Claro, sea, que van estar eses pavos na súa casa escutando como berra e un atormentado, sabes? Non sei, porque carallo, non sei, non me... non che pegaba casaba, nada. sí. Sí, e nada, o sea, desde aquelas veces que coincidimos, increíble, tío, deixaronme de ir cantar con eles algunha vez, eu flipando, claro, as presentacións que me fan son unha locura en plan de, que ilusión, que este aquí non con nós, non sei que, vai vir a cantar, tal, como, Que guai, tío. que? É como eses momentos que... Estás vivindo unha puta simulación, Nuno. Claro, Nun momento que vas a despertar e Claro, como los serranos, sabes? Claro, tal cual. Sí, é como... Jolín, recibes tanto cariño pola súa parte Brutal, que non tío. te espera, que sin vir a conto, no sentido de que, sí, non sei, por Que guai. que están facendo isto? Podían non estar facendo. Quero dicir, que lles beneficia a eles? Pois que lles molas, tío, que lles mola Sí, claro, o que claro, fas e por ao eso. final ao final tamén, tío, as colabos de verdade son estas. Non as Claro, que claro. as fas por beneficio, no, es que voy a Sí, colaborar sí. con este porque es máis famoso que yo ou porque es menos famoso que yo, sabes? No, claro, por eso te digo que me parece Honesto, sí. tan logo bonito que te parece increíble, porque é tal cual o que dices tú, non? Sí. É por pura afinidade, pero máis por afinidade personal, porque tamén é eso. Qué maravilla, Musicalmente tío. non nos parecemos nada, pero claro, se o pensas así fríamente, digo, Increíble. hostia, que para min é unha locura, para min é realmente unha locura poder estar aí cantando no Wizzing con eles. Vas a estar no camerino con Eva de Amaral, tío. Amaral son animaladas, sabes? Que locura. E eu acórdame, joder, cando saleu o Pájaros en la cabeza de Amaral, que era o que sonaba cando nós íbamos aos partidos de fútbol sala, por aí adiante, é o que poñían sempre nos pabellóns. Eu acórdame, estás escoitando a música de Eva Amaral calentando para xogar. Vas a ir mexar e vas contra o pillar Cerro. mexando a Pucho de Vetusta Claro, Morla, tío, no camerino, eso- sabes? O sea, Eso é loco, pero esa cousa loca, tío, que non ten increíble, outra increíble, explicación. disfruta, tío. E no Wizzing Sí, Center, ese tío. digo, pa No mí Wizzing foi todo- Center, que vai estar petado, claro. Claro, sí, por iso que están a punto de agotar xa entradas de grada e todo. É unha animalada. Vaya locura, tío. Esas cousas que non podes
non podes pensalo porque é que non ten sentido ningún, vamos. Bueno, algo farías para No, sí. tal, ¿sabes? Si Berry Charrac e la maravillosa Orquesta del Alcohol escoitan un Grande Amore, é por algo. Isto non é porque o manager pague aquí ou porque tal, porque despois non temos tantos cartos, me parece como despois temos aquí moito ilustrado, sabes, destes que, é que estos están en todo, ti sabes, os típicos que din que entran nos festivais a comentar. Sempre en todos os festivais están os mesmos pesados, non sei que. Bueno, pois mira, estos tíos están en Burgos. Tamén é normal pensalo, digo honestamente, tío. Eu, desde fora é normal que che parezca, porque é que realmente a explicación Me tiro caixas moito, claro. A explicación real, lógica, é que non se cree. No, conocimos un día en Cascante, indo eu con Chicho, eran moi majos, e de repente vinos outro día, e outro, e non sei que, e de repente estábamos... Pero así como xurden as historias tamén, sí, pero, tío. Claro, pero realmente ten máis sentido pensar, pero seguro que é que está aí Josiño mandando paipales a xente para que tal... Os que sabemos un pouco como funciona a historia por dentro é moi raro porque aparte é que, bueno, eu non a estos niveis, evidentemente a niveis máis grandes supoño que sí, non creo que o manager de Grande Amore lle fora a poñer 5.000 euros a la moda para subir a algún escenario, sabes? Creo, Porque aparte non, si non o faz, creo, se non o faz orgánicamente, é porque te apetece, non che van compensar, ainda que lle pagase Josiño 10.000 euros, a uns tipos que van encher o wifi, que sabe Dios canta pasta na cabeza. Evidentemente. E terán 80.000 artistas antes que por afinidade de que coñecen ou que son da zona ou tal. Se o fan é porque lles mola ese punto, tío, é unha puta maravilla. Eso aí sí que, ves, aí sí que me pasa eso de tamén de rayarme e dicir, pero canta peña, do que dices tú da afinidade, canta xente que realmente fai unha música parecida á súa, máis afín e tal. Claro, estaría encantadísima de estar aquí hoxe, eu que estou literalmente soberrando sobre unhos sintes, que eso sí que parece tío, loco. Pero tamén as colabos son esos, tío, fusionar, sí, claro, porque eu, por exemplo, eu levo todo o verán tocando con Rebelión do Inframundo, e toco 5 ou 6 temas en cada directo, e eu penso, si calquera banda de rock, porque eu teño que estou tocando con 2 grupos á vez e eu traballo 8 horas ao día, entón este verán igual toquei en 20 festivais, entón entre unha historia e outra, entón digo, a min, se calquera outro grupo de rock ou metal me hubiera pedido isto, posiblemente hubiera dito que non, porque xa teño xa fago isto, pero veo un grupo de rap que me mola mogollón, entón é un rollo distinto, aprendo, fago outras cousas, entón son as colabos que realmente che enchen, non? A min para tocar entón, pues, para eles ti eres unha rara avis e mola mesturar, tío. Claro. Entendo que mola, vamos. Supoño que vai un pouco por aí. Tamén hai unha cousa do que acabas de dicir que para min tamén é importante das colabos, que é o rollo de que tamén que señan, pues eso, un pouco un reto, aprender algo tú deso, porque de feito a primeira vez que cantamos xuntos, que foi nas festas de Burgos, que non sei se estaban vendo ali, pero unha burrada, tío, 20.000 personas que non me conocía naide absolutamente. E notas quen é? Claro, a peña como, pero que é isto? De feito, como que aquí, se logo viche algún bolo meu, baixo ao público, tiro metal, fixen eso mismo, pero naide me iba a coller, porque estaba todo o mundo así. Entón eu como que estaba aí como envenenado, además cantando Altamira, que é unha canción das máis raras deles, que tampouco é nada popera ni nada, xa de por si é como unha cara B, e encima vamos ter un paisano que non conocedes de nada, cantar diante de vos, esa cara B, a peña estaba, pero quieta, perdida. Eu estaba como super arriba, con o micro inalámbrico tal, e sin querer, ya sabía unha nena, tío, pero unha nena que iba ter 13 anos, que ten moito público juvenil. Eu estaba así como co micro, e como que lle din na cabeza a pobre, e tuve que pedir perdón no medio da canción, era lamentable, era como de, venga, ai, perdón, era, Dios, pero isto era unha escena... Cousas que pasan, cousas do directo, joder, pero si te chamaron outra vez de que tan mal non foi. Sí, no. Vamos, todo a partir de aí, a que che dicía do reto, claro. A primeira vez fixemos esa que así como máis punk e máis experimental, tal, que se podía parecer un pouco máis a unha canción que sería miña, pero logo pas máis veces xa era como, se facemos logo a de Miraflores, que a mí é unha canción deles que me gusta moito, do novo cancionario burgalés, e así oblígome a cantar a cantar ao xeito algunha vez, entoado e tal, non? Claro, a controlarte tamén un pouco, que é algo que tive que aprender tamén, eu creo que na performance e tal, de, pues cantar a canción máis ao xeito, sin tanto desfase e tal, quero probar a facer eso. Os tipos de... Sí, pa diante, porque claro, todo ben con eles, que é unha cosa... Sí, genial, esa genial. E de feito é que vamos facer no Wizzing, entón é como, pues así
claro, desta vez non só estou pasando ben, non só é unha experiencia guai, senón que, pois tamén eso, aprendo algo, ou para min é, pois sí, de axuda para aproveitarlo logo eu, vamos. Mola, tío, desfruta desa historia porque Sí, sí, a sí. verdade é que dasme envexa sana, tío, de verte Joder. en semellante tinglado, tío, moi guapo. Xa. Vale, tío, mira, imos sacar un tema porque sei que posiblemente nos explayemos que sei que non te vou meter unha cerrona porque mo comentaches ti directamente. Pedincho, Entón, imos falar dunha historia que, bueno, por poñer un pouco en contexto a xente, non é nada malo, non? Pero bueno, hai como unha pequena corrente entre músicos e músicas así da nova escea, como non criticando exactamente, pero bueno, un poquinho, ia dicir menosprezando, pero tampouco, pero como poñendo un pouco, é que non sei como dicilo sin que parezca ofensivo. No, di, porque... Pero bueno, como menosprezando un poquinho, claro. como menosprezando un poquinho a música reivindicativa, quizáis máis antiga, porque soen tirar carai, que creo que tampouco é tan real isto, non? Porque eu si penso en fai 10 anos e penso en Terbutalina, Familia Camañota, que Escampe, Malandrómeda, non reivindicaban nada e coexistían as dúas cousas e xa está. Logo sí que estaba SES que reivindicaba, estaba Nao que reivindicaba. E hubo algún comentario por aí así un pouco tirando por ese lado, non? De que, bueno, de que eso jodía a música galega e que era un peñazo e tal, non? Eu a miña opinión, pues, máis ou menos xa supoñedes, a min gustame todo, o sea, que a min gustame de Rapans a Fillas de Casandra, a ti ou a Nao, pero non o digo de non, me gustame porque cantan en galego, non, eu non escoito música porque canten en galego, é que me gustan os grupos, eses grupos concretamente gustanme, e hai moitos grupos en galego que non me gustan, o sea, eu non son desas persoas que escoitan música en galego porque é en galego, non, a min tenme que gustar a música, logo xa miramos. Pero que opinas de ese rollo, de esa cosiña que hai, non, de reivindicar este Carcas e non sei que e tal igual? Claro, que eu, de feito, efectivamente, porque houve un día que eu comentaste no teu Instagram, era como, tío, por favor, vamos falar deso cando vai eu, porque é algo do que tiño moitas ganas de falar, e normalmente non hai moito espacio para facelo, máis alá de que, ao mellor, sí que nunha entrevista en concreto, dunha pregunta en concreto, da que sabes que non lle van dedicar moito máis dun minuto e queren saltar xa a seguinte de por que te llamas Grande Amor e tampouco lles de moito chapa. Claro, preguntan xa ao mellor nese sentido, bueno, sí, claro, porque ahora a música que facedes distancias moito do reivindicativo, verdad? Eu creo que, moi ben, por que te chamas Grande Amor? Claro, é que eso é unha das cousas que eu falei con varias persoas, en plan, tío, tampouco nos fiemos dunha puñeteira entrevista, dunha frase transcrita nunha entrevista escrita. Porque igual o tío falou 10 minutos e se resumiu nunha frase de 30 segundos. Entón, isto hai que collelo moi con pinzas. É que, a mí é un tipo de debate que me parece super interesante e que pareceme tamén un pouco unha pena que moitas veces quede reducido a un contexto no que che van preguntar antes que te llevarías a unha isla desierta e despois sí, e tú de pequeño que escuchabas en casa? Quer dizer, que está totalmente descontextualizado e pa diante. Non, é unha pregunta para responder con calma. Sí, eu creo que, a ver, sinceramente, creo que é un debate que, en concreto en Galicia, polo que sexa, é máis vello que os camiños, non creo que seña nada novo, sinceramente, non creo que seña nada en absoluto novo. Para nada. Aquí, desde que empezou, creo, vamos, que é algo que leva existindo e sendo un tema pertinente de debate desde que houbo, non sei, desa transición, eu penso que... Sí, pero eu penso que a nivel estatal, como mínimo, é un debate típico, non? Sí. Claro, eu penso que é moi fácil a día de hoxe que, efectivamente, a escena musical é menos reivindicativa nos estándares que entendíamos de antes, en tanto que estándares de patria, nación, lingua, tal, efectivamente, non está tan bollante ou, polo menos, non ten tanta exposición pública como tiña antes, pero sí que é reivindicativa, que, al fin, a cuestión identitaria é moi reivindicativa a música de hoxe en día. Fillas de Casandra son extremadamente reivindicativas. Mondra é moi reivindicativo. O Ravelo, Mondra, que pasa? Que tamén penso, perdón por o inciso, pero que tamén penso que ao mellor loitas de hoxe en día, como a loita polos dereitos LGTB, polos dereitos dos homosexuais, contra o aborto tal, vémolas como máis modernas, entón os músicos de agora lles extraña un pouco menos, pero igual a loita máis política de esquerdas dereitas vémola como moi carca, pero que tamén se reivindica hoxe en día, reivindica moitísimo. Sí, e aparte, eu creo que é injusto
injusto desde a perspectiva de hoxe en día de como está funcionando o que se chama a nova música e tal, sí que está funcionando, é injusto dicir, no, claro, porque obviamente é que a de antes estaba mal. Non, nadie dixe que estaba mal. Bueno, Bueno, todo. Pero, algún o dixo, pero... pero quero dicir, creo que é un pouco injusto claro, desde a posición de que agora sí que ten unha difusión que antes non tiña, iso é certo, e ten unha aceptación popular sobre todo por tipos de xente que antes non entraban na música en galego ou non consumían música en galego, como agora sí, é moi fácil, ves, porque nós temos razón, os outros eran burros. Pero en certos estilos, porque tamén temos que respectar que Claro. a música tradicional e a música folk tivo unha repercusión que non ten casi ninguén hoxe en día, porque, Claro, porque que Carlos eso- Núñez, Claro. sabe, que ás veces enchémonos a boca de no, es que ahora salimos Claro. a Madrid. Bueno, salimos a Madrid a salas para 500 personas. Carlos Claro, Núñez claro. enche estadios en Nueva York, o sea, Sí, claro, tal cual. vamos a contextualizar, sabes, que Claro. ás veces miramos solamente os nosos pés como, hostia, yo soy la hostia, bueno, calma. Sí, e a min, claro, en tanto que Non o digo por ti, non. No, xa Pero sei, sabes, sí, entendes o que che pero- quero dicir, non? Pero claro, eu en tanto que, pues, formo parte, non, aínda que xa levo anos facendo música e tal, pois sí que é certo que tuve moito máis exposición nos anos Sí. recentes que antes. Claro. Entón, claro, sí que se me mete ao mellor no de, pois, claro, novas músicas, ainda que despois ao final o meu público non é tan juvenil, ni moito menos, pero entendo que se me Eu mete creo que ti dentro reivindicas nas letras, tío, e na que non queiras. Sí, a ver... Que pasa que reivindicas pues, a vida dunha persoa de 20 e pico, 30 anos e da... Sí, É outro xeito de facelo. Tamén me dá rabia dicir, no, eu sí que reivindico, porque é como que, no, quero me colgar, sabes, esa No, medalla, no, pero digo que cho se eu. co fai máis que a min, Pero digo cho eu. O que quero dicir é que en tanto que pues, comparto xeración con moita xente que está moito máis longe deses posicionamentos, moitas veces, claro, todo o mundo asume que los de la nueva generación pasan do rollo vello No, para diante. tampouco é eso. E claro, ese entusiasmo así actual por lo apolítico e tal, é como, non me acaba de entrar moito, que tampouco, Dios mío, non son eu Public Enemy, non podo dicir, non, que as miñas letras, mira que eu creo que non son tampouco as máis pelixantes ni moito menos do mundo, quer decir, Xa. Nervo fai letras moito máis reivindicativas que as miñas, pero sí que me dá eso un pouco de rabia porque ao final, eso sabémolo todos e todas, desde fai moitos anos, durante moito tempo, a única música que viña do underground que se escoitaba en galego era porque esa música estaba feita además por xente da caña, sobre todo é onde máis o topaba, e en contextos, joder, pues moi reivindicativos, sabes? Quer decir, se non fora eu, obviamente, estilísticamente, pola música que eu escoito, estou moi lonxe de onde está estilísticamente e pola música que escoitan calquera dos membros de Now, estou seguro. Pero estou seguro tamén que de alguna forma, se non fose, se non fose polo que se acharon durante anos Now, ou despois Tributalina, ou Familia Camaño, ou Rafa Escampe, ou SES, se non fora polo que se achou esa xente, gostaría de saber en cantos dos festes galegos que estou agora estaría. Efectivamente, é que eso é ao marxe de que, eso é así de obviamente, sinxelo. sí, É que non hai sí. máis. Xa o explicaches perfecto, quero dicir, nos podemos, ti podes facer unha música distinta de antes, evidentemente, as inquietudes poden ser as que sexa, podes falar do que sexa, pero non hai que menosprezar o que fixeron os de antes, porque estou convencido de que o que se acharon os de antes facilitan que hoxe en día Grande Amore e eu o sábado estemos tocando no Castañazo Rock, por exemplo. Porque Sí, eu posiblemente estou sen seguro, todas esas estou seguro. bandas tal, ao mellor o Castañazo Rock non estaría aquí. Entón, creo que Joder. hai que valorar cada cousa no seu contexto histórico, no seu momento, Exacto. e Joder, eu respetalo, joder. Cando iba ao Version, ali a Burela, ao Version Fest, que era un festival de... Sí, de bueno, metal. hardcore, metalcore, Metal, tal, que sí. había ali. Tío, se non fora porque viñan tocar Machina e Now, literalmente Machina e Now, Ajá. non había ningún grupo en galego. Joder, eu cando descubrín eso, a Terbutalina, a min volou a cabeza, sempre digo, é o grupo, Puta sendo realidade, estricto, é o grupo que a mí máis me cambiou a vida nunca. Porque eu non tiña... Na miña cabeza era imposible ter un grupo en galego, non por nada, sino porque eu escoitaba, pues eso, Led Zeppelin, Black Sabbath, cousas Referencias, así, tío. Claro, grupos de moi lonxe que cantaban noutro idioma porque para min era normal. E de repente vexo uns tipos de Esteiro, Muros, que fan esas letras, que digo, para esta xente onde saleu, que me fliparon. E se non fora por todo o que leva tantos anos currando ese peña, eu non tería moitos dos espazos que teño. Sí. No, 100%. 100%. Tu podes despois querer reivindicar o
o que cada un quere reivindicar de, no, eu aparto-me disso ou estou cerca. Iso, vale, normal. Quer dizer, eu tampouco vou colgar eso aquí a medalla de eu non son Joe Strummer, non, quer dizer, non teño... Esa lírica non é miña, non fago ese tipo de letras, pero, hostia, que eu creo que se non... Non sei, se no contexto no que se deron ese tipo de bandas non tivesen existido, é que igual non... eu igual non estaba aquí, sinceramente. Eu estou convencido que sin Nao, sin Machina ou Ruxe ou así, ao mellor eu non hubiera tocado nun puto festival na vida, claro, porque non teño claro, o sea, foi un pouco un xeito de ver, hostia, tío, mira esta peña cantando en galego, están aí, non pasa nada. Claro. Sabes, por que claro, cojones vou cantar noutro idioma si eles poden? Sabes? E entón hai que valorar moito porque eles acharon un terreo moito máis duro no que sacha a nova xeración. Exacto. Entón, botar por fora e dicir, que o de antes o que facía era molestar e joder a... No, calma. Sí, non, aparte, quer dizer, habría xente... Sí, tamén, claro, entendo ese argumento de siga xente que dice, no, porque era excluinte para según que xente. Sí, sí que é certo, pero tamén... Pero como todas as esteas. Claro, é que ti non queiras entrar nunha estea hardcore si fas tocas a flauta travesera. Exacto. Claro, e tamén a música que fago eu, por como é a propia música, é excluyente para moita xente non está disposta a escoitar a un paisano berrar sobre uns sintes, porque esa xente é o mellor que escoitar a Taburete, eu que sei. Todas as esteas son excluintes, claro. Tío. A estea indie, eu nunca vou tocar na estea indie, porque fago metal. Sí. Entón, bueno, pues entendo que vai un pouco por aí tamén, pero bueno, sí, eu entendo o que queres dicir e creo que, joder, é moi importante o que se está facendo agora, que é moi importante que haxa estilos que non reivindican un carajo, que cantan reggaetón, que cantan pop, que cantan todo eso, e que saian de aquí, e que saiades por aí a ensinar o noso. Eso é a hostia e é super de valorar, pero non vamos, como mínimo, non vamos tirarlle merda aos de antes, porque fixeron unha labor hostia que joder, e cada época, tío. A mellor, as mesmas persoas que pensan isto agora sin naceran fai 20 anos antes, ao mellor estaban tocando con lo suave, sabes? Hostia, e dentro de 10 anos, de repente, o que se volve a levar no mundo é a corrente de música reivindicativa, e volve a haber uns Rage Against the Machine ou volve a haber uns Public Enemy que marquen camiño, e de repente dentro de 10 anos tamén se poden dicir a ti, porque tú ahora eres joven e moderno, pero en algún momento xa deixarás de ser joven e moderno. Claro. Entón, claro, de repente como, pero que burros eran eses? Dependerá da sociedade tamén, Claro, esta pena que a veces teño, pois hai que queimar cousas, claro. Sí, pero é lei de vida tamén, que veñan os novos e que digan lo de antes es de carcas, eso é lei de vida. Eu esa parte entendo, non pasa nada. Para mí dá un pouco de a ver, pena, entre comillas, pero sí que me parece como... Bueno, aparte que tampouco me parece certo, porque tamén son públicos que conviven, sinceramente. Sí, claro. O sea, tú crees que, pues poñantes o exemplo de Nervo, que fai unha música moito máis reivindicativa, moito máis política que a que fai eu. Pero fai de todo, Nervo, o sea, Nervo sí que é certo que ten de todo estilo, o sea, en rebelión. Pero sí que é certo. A ver, sí, mira, eu digo unha cousa. Público, moito máis público do que tú pensas. Eu digo unha cousa, Nuno, e isto teño 100%, porque eu levo todo o verán xirando con Arritmia e con Rebelión, cos dous. Arritmia e Rebelión, que son un grupo de metal e un de rap, comparten moitísimo público contigo, con Rapans, con Fillas de Casandra, porque eu vou aos bolos como público e vou aos bolos como músico. E estou tocando en dos grupos, un de rap e un de metal, e vexo a peña que está nas primeiras filas, e moitísimos deles e delas son os mesmos nos teus bolos que nos meus que nos de Rebelión. Eso é así. Sí. É que ao final é o que te dicía antes. Entón, facemos unhas diferencias que entre o público non existen. Que non existen. Eu podo, además, tamén hai un pouco aí de dicir, tú podes te montar na túa cabeza, porque dicir, eu para min son, eu que sei, referentes Suicide, Alan Vega, rollos así. Entón, a xente que lle vou gustar é xente que escoita Suicide, Alan Vega, que vende ese rollo e tal. Pero igual a xente lle das exactamente igual. A xente se la come. É claro, ao final, igual estamos entregada a peña no castañazo, que tú priori dirías, pero entraralles ben o meu rollo. Tú nunca sabes como van recibir eso. E efectivamente, o que dices tú, compartes moito o público, porque ao final é que os xente interesada pola música aquí somos 20, 50, 100. Dicimos unha verdade. E estamos nos bolos de todos. Dicimos unha verdade. A xente que escoita Boyanca Costova, escoita Son da Rúa. Claro, é que eso pasa. E o peor é que... Claro que pasa, joder, e tanto. E incluso son xente que entre eles son afines, porque
falamos do tema antes, é o que te dicía, joder, eu obviamente, a ver, tampouco é un secreto para nadie, que decir, Chicho é amigo meu, é moi claro. amigo meu. En uno é amigo meu, claro, E pero teño, non ten nada que ver. É que claro, e teño moito máis relación con ele, obviamente, que cos outros. falámolo Claro, antes off stream, xente, o sea, Claro, claro. eu son máis amigo de Hugo, pero Claro. lévome con Boyanca e non hai ningún problema, quero Exacto, dicir, eu hai máis joder, cousa do que parece. E Chicho ao é- Nuno pasa ao revés. Claro, Chicho é un gran amigo meu, e joder, eu sempre que vin a Hugo, moi guai, o sea, é a tope. Claro. Pero que ao final, tanto o público que teñen, é que é exactamente o mismo. Home, pero algunha excepción, Hai claro. excepcións, sí. Sí que hai xente que ao Hai mellor... peña que máis pois dun rollo e Sí, máis do sí, outro. sí. Hai haters de Son da Rúa en Boyanca e Sí, viceversa. sí, exacto. Eso é Pero certo, pero é certo. hai un público común dun 60-70% seguro. E ao final, joder, son xente que, claro, de haberse conocido, como se en el Club de Lucha, me conociste un momento moi extraño en mi vida, de haberse conocido en outro momento, sabes, por poder podían ser colegas perfectamente. Que Entón, sí. ao final, creo que hai como unhas distincións aí que son medio extrañas, porque son como medio arbitrarias, sabes, de realmente... sí, eu podo dicir na miña cabeza, no, pero que, claro, eu non vou gustar solo a peña apasionada do tamboril e do tal. Si, igual a peña do tamboril pasa de min e o que lle gustas é, pois eso, o tipo de la moda que quen chiva dicir a ti na tua cabeza. Claro. Eu penso que isto cunhas birras nun bar, Sí, ese... charlando tranquilamente, non hai tantas caralladas. De feito, creo que non hai tantas caralladas, o sea, quero dicir, eu ao final vou tocar por aí, joder, e con todo o mundo caralludo e toda hostia. O que pasa que ás veces, pois é eso, salen certas entrevistas, declaracións tal, magnifícanse, a peña empeza a falar e como que tal, pero bueno. Eu creo que, joder, que está caralludo a estea de agora, tío, é unha puta gozada o que se está a facer agora en todos os niveis e a de antes tamén, tío, e cada cosa no seu contexto. Estamos pasando do chat como da merda, Nuno. Xa te vexo aí lendo. No, eu miraba de cada cacho a ver que... Sí, no, a ver, ese chico, eu creo que sobre todo eso, joder, así que, obviamente, xa che digo, eu, jolín, a xente que eu teño máis de rapan son moi colegas meus. Chicho, eu creo que é máis que moi colega, eu creo que é un amigo meu moi tal. Quer dizer, a xente que ten as da música da hora é que eu teño pues, moito máis contacto cercano. Por Quinta e por Estella, claro. Claro, pero ao final, jová, sí que é certo que tampouco inventou, sabes, a pesar de que hai días que te levantas gallito, che parece que sí, tampouco inventou o grande amor e a música en gallego, xa che quero decir. No. Ou moita xente, joder, eu acórdome de estar eso, vendo no Armadiña a familia Camaño e a Tributarina tendo pues, toda a plaza do Armadiña, non sei se eran 7.000 ou 8.000 persoas entregadísimas ao seu tal, e iso pasou moito, o sea, non necesitaron a grande amor para que eso pasara moito antes de que eu empezara a facer música. E que moito antes, incluso. Claro, e ao final o presentismo é unha cousa peligrosa, sabes? Sí. Tampouco hai que ser tan nostálxico que chegues a ser cascarrabias, eso tamén é peligroso. Pero creo que hai un término medio, hai un equilibrio que... Eres, tío, como el Andrés Iniesta de la música gallega. Estás aí, sabes? Todo el mundo te quiere. No, pero ¿sabes por qué digo? Porque todo el mundo te quiere, ¿sabes? Es como eres esa persona bondadosa que lo quieren los rojos de mierda y lo quieren los pijos, ¿sabes? No, pero, o sea, que tampouco digo de... Xa sei, digo, ojo, soy aquí máis conciliador que nadie, e obviamente, pues sí que teño, joder, afinidades personales máis... Logo, é menos tamén, quer dizer, é a xente que tamén me ten pasado de máis chaval, de ao mellor que acontece eso, pues máis tanto, eu teñome cagado en algún tamén mogollón de veces, a ver, somos humanos, tío. Non só somos músicos. E evidentemente, eu entendo que ao mellor unha persoa que facía música reivindicativa fai 15 anos lee certas cousas e diga, este tío es tonto, este niño es tonto. Eu entendo eso tamén, entendo todas as partes, sabes? Entón, pois bueno, despois, pois joder, eu penso que ao final é un pouco que falamos, e aparte creo que é un tema, tío, que me mola que o estemos falando, porque xa cho comentei antes en privado e non me importa dicilo, teño ganas de facer aquí en Twitch non un debate, porque non un debate, senón xuntar presencialmente ou como sexa a 3-4 da nova Estea e 3-4 da Estea menos nova, que tamén, joder, que non hai tanto, fai 10-15 anos, e que falemos todos da música galega como era, como é, que aprendemos uns doutros e xa está. E estou seguro que nos entendemos todos. Que non hai tantas diferencias, tío, sabes? É que, ao final, sabes, un tipo como mellor eso, é de Lugo, con outro de Ourense, con outro de Vimianzo, quer dizer, non é... Claro. Costa este, costa oeste, quer dizer, non hai
moito margen, creo eu, tampouco para tanto disenso. A gustaría máis unha cousa, a outra. Os gustos musicais son respectables, evidentemente, joder, claro. Pero eu sí que creo que, estaría ben moitas veces ter un pouco unha perspectiva como cando, jolín, no instituto estudias Historia de Arte, quer decir, ao final, isto, e logo pasou isto. Non creo que haxa tanta oposición. Mira, de feito, tú sabes, controlas o documental este que, como se chama? Punk Attitude, ou algo así se chama, No. que fala das orixes do punk, e, bueno, como que empeza co Velvet e cos Stooges e acaba con Nirvana, eu creo que basicamente é como todo o camiño que levou a que existira Nirvana, basicamente, logo. Sale o tipo de Theoretical Girls, un tipo que a verdad que o grupo non conocía, conocino polo documental, fala bastante guai o paisano, dice que, joder, realmente Nirvana, no seu momento, claro, porque a nos xa nos pilla logo, de longe e tal, porque no seu momento foi unha cousa inaudita. Bueno, para mí Nirvana é o Nirvana. O sea, claro, para mí Nirvana é o grupo da miña vida. O que supuxeron Nirvana e o boom de Nirvana e todo era unha barbaridade, foi unha cousa logo sin moito precedente, a verdad. E o tipo dicía que non é que Nirvana chegaran da nada a ser o que foron solo porque foron un gran grupo con grandes cancións, que sí que o eran, pero Que había un xerme antes, non? pero que chegaron a todo eso porque durante moitos anos Estivose cocendo. Mission of Burma e Black Flag e tal tiñan o cupelado de tocar en todas as casas ocupas de América facendo furgoneta 29 horas ao día e abrindo todo ese camiño. Eu creo que pasa, sí, dicen aí, sin Pixies, claro, sí, eso pasa, esa continuidade existe. Quer dicir, eu honestamente creo que o punto no que están agora pois o de Rapans, se non fora porque eu, sabes, fun ao Xebra a Burela a ver a Familia Camaño para 30 personas. Seguro, tío, porque seguro. a Familia Camaño tuveron pelando o cu para tocar en todo canto sitio hai, seguro. Non habría ese sustrato de aceptación de música en galego, porque eu, cando era cativo, a música en galego eso era... Sí, non era, que era? Porque xa pilláramos moi tarde o Bravú, e non pilláramos ainda, estábamos moi longe ainda de todo. Joder, tío, que eu lembro Revenidas sendo unha cousa moitísimo máis cativa do que agora, pero unha barbaridade. E o Revenidas medrou non só con grupos de fora, tío, tamén con grupos de aquí. E o que distí, que os que seguimos tocando agora estamos nos aproveitando do xerme de moitos anos e de crear. Outro día lía ya unha persoa que, bueno, vi en un reel aí dunha persoa que dicía que na música galega que non hai unha estea musical. Eu creo que está totalmente equivocado, tío, porque eu creo que, joder, que eu vou de festival en festival e vexo que é a mesma peña que escoita os mesmos grupos e tal. Para min é unha estea máis pequena, evidentemente, non é a estea de Seattle, cojones, pero son 3.000, 4.000 persoas que van de festival en festival. E que é o que che digo eu, tío, que eu tocando con dous grupos distintos, miro as primeiras filas, vexo as mesmas caras, e cando vou a vervos ao resto e me meto nas primeiras filas, vexo moitas das mesmas caras. Eso é unha estea musical para min. E, bueno, e penso que, joder, que temos que estar agradecidos e botarnos un cable entre nós. Que haya piques, bifs e tal, bueno, pues tamén é parte da madurez da estea, non? En plan, pasou en todos os lados, tío. O sea, é normal, pasa nada. Que eso, ao final, os grupos compóñenos personas, que as personas teñen afinidades e odios entre eles, é normal. Claro. Pero tamén mola, joder, o que sei, pues eso, si te pos no estritamente musical, teñen solo eso, se te pos aí en trincheras e tal, joder, tú e eu vimos de mundos totalmente diferentes, de música totalmente diferente e tal, claro, por poder, pois é como, a matar todo, pero joder, eu cando empezaba a tocar en grupos, eu xa estabas tocando tú con Arritmia, que coincidimos cantas veces ali tocando en Lugo. Tiñamos o pelo afro os dous, tío, e mira agora como estamos. Joder, e ao final, hostia, pues claro, non creo que nunca un disco de Arritmia vai a sonar como un disco de Grande Amore, ningún de Grande Amore como un de Arritmia, pero, joder, ao final, quer decir, pues estamos aquí e falamos de, mira, como ao Extremoduro, que hai moito máis entendemento do que parece, sabes? Claro que sí. Claro que sí. E bueno, e o que dicimos ao final, por resumir, se nos xuntáramos todos un día e tomáramos algo individualmente, pouco a pouco, non sería tan dramático todo como parece e toda hostia, pero bueno, que sí, que o punto de vista eu comparto case todo o que dis, tío, e que respetar todas as épocas e punto, sin máis, non hai máis. Vamos a ler a ver que nos din por aí. Di Álvaro Historia, que por certo, grazas polo sub, que vin antes que te suscribiches, pero como estábamos aquí apaixonados, pois non... Dinos aí, tío, guai que
que mentras no Congreso os fachas de Vox critican o galego na rúa, a xente escoita a túa música por toda España, iso así. Que iso é outra cousa, non? Que se quería... Tampouco tanto, Claro, pero... no, pero escoita, pero é unha cousa que o dicía ao principio, tío, e que che escoitei algunha entrevista que subeches estos meses con Peña en Madrid e por aí, que explicabas moi ben, tío, que supoñía para ti e por que cantabas en galego, que non é sinxelo de explicar, porque é unha pregunta moi recurrente, e que eu creo, tío, que eso tamén é unha reivindicación en certo modo, inda que ti non o estés facendo como reivindicación, estás facendo moito tamén. E ti, explícanoslo ti mellor, pero ti explicabas algo así como que para ti hai certas expresións en galego e tal que para comunicarte necesitas facelas no teu idioma e Claro. que en castelán non serías capaz de escribir ese tipo de letras, non? E pareceme un xeito de explicarlo moi guai, porque a veces nos liamos con esa pregunta. É como... Sí, a ver, eu creo que, home, tampouco lle descubro ningún secreto a naide. No, pero hai que sabelo dicir, e ti falo moi guai. Sí, quer decir, ao final, jová, eu o idioma que manejo e sei falar ben é o galego, claro, home, sempre fai así como a broma deso de se me soltas nunha gasolinera en Benavente, pois sobrevivo. Home, sei falar castellano, sei falar o suficiente castellano para non morrer de fame. Tienes el parche instalado, ¿no? El parche del castellano lo tienes instalado. Ese DLC máis ou menos teño. Pero claro, non me sei expresar en castelán, non me sei expresar. E cando estamos por aí adiante, sufro, xucho por Dios. E tampouco non digo en plan, ajaja, que apología de la ignorancia, que risas. Non, de por sí non me sei expresar ben. E xa che digo, home, non creo que naide escoite Grande Amore polos arreglos de violín. Eu entendo que a letra é gran parte da... Sí, para mí, por lo menos, sí. Creo eu, da gracia do grupo, non? Entón, claro, si encima eso, que é o que máis esforzo lle dedico, o que máis pasión lle poño e tal, o tío que facer nun código lingüístico que non manejo, eu que sei, sabes? Tamén é como, quer dizer, sí, tamén sei falar algo inglés, vexo moitas películas en inglés, tal, pero que vou facer letras en, non sei, é que para min é que ni siquiera, xa digo, ni siquiera é que haxa un debate, tampouco digo desde, non, é que non hai que non ten por que ser un debate. Non, un tema persoal teu, que te sientes cómodo, sin máis. Pero explicarlle isto á peña de fora, a peña de Madrid, por aí, ás veces é moi difícil. E ti fixéchelo en varias entrevistas moi ben, porque foi explicar eso, mira, que hai expresións que eu digo en galego que me saen así, que en castelán non sería, e as letras serían literalmente peores. Sí, para mí serían peores, sí. E iso tiene un xeito de explicarlo a un madrileño, un catalán, un asturiano. Chapo. Sí, e ao final, porque tamén moitas veces pregúntanche, pero tú non crees que é unha traba cantar en galego tal? Hostia, pues sinceramente, a min pareceme máis traba, e digo honestamente, pareceme que é máis traba a propia música que faigo, quer dizer, é unha música xa de por si rara e tal, que obviamente nunca lle vai gustar a unha maioría, que non o idioma, porque hasta ahora, joder, eu non me imagino, digo, de verdade, sinceramente, non me imagino un escenario no que hasta ahora me podría ter ido mellor por cantar en castelán. Non creo, tío. No, seguro que non, seguro que non. Xa digo, é que xa de por sí que é unha música, joder, rara, non é tampouco ruidos de tractores ampliados sobre hierros candentes, pero joder, é unha música pero completamente rara. Seguro que a túa música en galego ten máis saída. É máis, esta é unha cousa que tamén un pouco que entronca co que falábamos antes, e a min, non me costa admitilo, é así. Hai moita xente que eu sei que me escoita por ser en galego. Eso é así. Eso é así. Eso é así. Eso tamén existe, claro que sí. Claro. Pero que isto non é nada malo tampouco, o sea, no, é así, benvido. Hai xente que... No, eu claro, agradezo porque me parece algo, jolín, moi parece algo bonito, hostia, parece un xesto... Eu tamén entendo que haxa xente que quere conservar a súa lingua e que diga, tío, que por todos os lados non la están acotando, vou consumir o que se fai na nosa lingua, sexa contidos en Twitch, en YouTube, podcast ou música. Si encima é de calidade, está saindo fora, está petando fora e toda hostia, chapó, tío. Sí, eu creo que eso pasa. Entón, claro, sinceramente, tamén che dice moito de, joder, pero por que non te vas para Madrid e tal? Madrid cantando castelán iría mellor? Non creo. A verdade é que non o creo. Nunca saberemos, espero, pero non o creo. É que non me imagino por que iba a ir... Xa digo, é que por si, joder, é unha música, xa digo, moi minoritaria, sabes? Non... É que moitas veces é fácil quedarse coa parte lingüística desas supostas trabas, pero non que a parte musical. É que na túa música concretamente o que dis? A parte musical igual é máis traba para chegar a maiorías que a propia lingua e está lo facendo. Estou seguro de que é máis porque, joder, ao final, vale, sendo simplista, que non é... Claro, hai que darlle un pouco máis... Eu mismo teño que dar un pouco máis de valor que eso, pero sendo un pouco simplista é como un paisano berrando sobre unhos sintes.
home, non sei cantos precedentes hai de eso funcionando, sabes? Para min eres como Manolo Cabeza Bolo, pero con sintes. Bueno, pues imagínate, pues No, claro. estou para o de Cabeza coña. Bolo, O teu está bastante máis tío, currado que Manolo Cabeza Bolo. Tamén che digo, Manolo Cabeza Bolo no seu momento volou a cabeza moitísima peña. sí, tío, sabes que eu conocino en Huesca, cando toquei en Huesca. E, tío, xo que casi me caían as lágrimas, tío. Estaba emocionadísimo. O paisano flipando, porque aparte o tipo é o pavo a día de hoxe máis samurai de ya lo he visto todo, sabes? É que era o Obi-Wan Kenobi, sabes? É de, eu xa estou de volta de todo. Manicomios, Claro, heroína... estaba, pero víelo en paz. Eu en plan, buah, es que eres el puto amo, Dios, me encanta tu música, porque eu tamén, igual que che dicía de Muchachito, dos primeiros discos que descarguei era un de versións que tiña na súa página web para descargar libremente, que sonaba, Dios, eso era a cousa máis terrorífica que vieron, eu flipaba. que facían... Sí, que facía... Estaba Despiz Amarillo, cancións así e tal. E xuxo, cando conocín era como, tío, es que eres un referente, me encanta tu rollo e tal, e o paisano así, ok. Sí, entendo a comparación, ao final, quer decir, home, pois sí, A ver, sí, é moi extrema, que o teu é moito máis Bueno. currado que o que facía el. Eu falo daquelas maquetas que tiña sí, versionando a Judas Priest e movidas así. Sí. Que, joder, que ao final era un rollo, pois eso, dun tío cunha puta guitarra cantando pues moi berrao e moi tal e petou a niveles industriais, Sí. A niveis industriais, aparte nunha época onde o rock era como moito máis refinado, como moito máis tal, Sí, sabes? sí, Hard sí, rock, sí. non sei que, chega este tío aí con su puta guitarra punk e tal. E a min, en esencia, lembrame un pouco que fas ti, que en plan, cantáis aquí todos con los sintes, el autotune, todos moi afinaditos tal, venga, pum, música discotequera e voume poñer a berrar aquí las movidas que me pasa. E joder, tes esa esencia punk. Esa esencia punk, pero non punk comercial, como entende algunha peña, non punk americano, no, punk, de verdad. No. Sí, a ver, eu claro, tampouco é por ser o máis, logo, é sincerista que naide, pero ao final sí que é que o que sempre me gustou máis é que é o punk, logo. Eu claro, cando empecé a compoñer para Grande Amore, pois era todo con eso, circunstancialmente, como quería facer eu probar a facer música solo, pois, bueno, foi feito con caixas de ritmo e sintes e así, pero eu xe chigo na miña casa é que non escoito electrónica, non teño referentes de electrónica. Increíble. A electrónica a día de hoxe para min chegou a un punto de refinamento que é casi jazz, quer decir, a xente que sí que controla... Sí, escoitas a Bayuca e movidas así. Claro, exacto. Bayuca para mí é un bon exemplo. Bayuca é un John Coltrane da vida, sabes? É un tipo que ten pues, un dominio da textura, da tal, que eu... É que non teño eso. Eu na casa, che chigo, escoito... Joder, a ver cando me sale o grapece deste ano, pero escoito moito Motorhead, escoito moito Ramones, os Estulles, é a música que máis escoito. Entón, claro, esa vena, pois sí, eso, máis punk ou máis tal, vai estar sempre aí, porque é o que máis me gusta, xa seña feito con sintes, ou como se de repente fai un día un disco solo con eu que sei, con a guitarra acústica nada máis. Un día, se queres montar un grupo de punk, avísame, que eu toco cho baixo. Toco cho baixo, así que... Claro, ao final é o que eu que sei, o que sempre me chamou, vamos. Dice aí, claro, só che falta o blast beat a guitarra, que, é que un pouquinho de blast beat iso entra, chaval. Tío, a ver, ao final creo que tamén un pouco a túa clave que fixeches unha cousa diferente. Que como mínimo aquí, na estea de aquí, e incluso na estatal, non hai moitas cousas similares ao que ti fas. Entón, tocaches, e despois para min o que dicías antes, outra das claves son as letras. Son letras... Porque, a ver, isto é un tema que tamén quería sacar. Ti estudaches filosofía, non? Filosofía, sí. E eu noto certas cousas porque, ainda que parezcan de coña, son como moi existencialistas de que faste preguntas a ti mesmo que te autorrespondes, sabes? E iso é moi da filosofía, non? De preguntarse da vida e tal. Canto influiu aí eses estudos nas letras? Home, seguro que moito. Eu sempre digo tamén un pouco que, bueno, parece como de coña, pero eu creo que para mí é bastante en serio que, ao final, para mí a carreira de filosofía como tal, en sí a carreira, pois, home, non me valeu de nada. Pois, se podo evitalo, non vou opositar nunca a profesor, e de filósofo así en abstracto, vivir de opinar. Bueno, en certo modo falo. Sí, claro, pero sirveume efectivamente para eso. Mamaste estas media hora falando nun bolo. Claro. Sirveume para condicionar a miña vida o suficiente como para dedicarme solo á música, además ao tipo de música que
que fago. Así que a mí, jová, sempre me gustou rollo da filosofía e tal, ainda que a carreira se chigo na Que aproveitei fixeches? moito. Cal foi a outra? Comunicación audiovisual? Algo así? Filosofía e comunicación audiovisual. Pero que pasa? Cando en comunicación audiovisual... Dos palos distintos, macho? Sí. Pero en comunicación audiovisual, cando ao segundo ano xa empecé a traballar no barítono que estuve traballando para gravar o disco e tal, entón a clase, a verdad que fui moi pouco. Todo isto, se está escutando a miña mãe, vai descubrir como facetas de min que non sabía, pero eu fui un pouco á clase. Non pasa nada. á clase. A ver, Pero as sí que nais, noto- as nais nuno tampouco son parvas, Sí, non, O claro. primeiro ano de carreira paseimo nun bar, entón... E miña nai igual non sabe que o ano inteiro, pero a metade seguro que sospeita, o sea que... Claro, entón, sí, eu creo que, home, sí que parte desas angustias sí que se notan nas letras de Sí, desarrollo sí. filosófico e tal. Eu, chico, para min é o que máis esforzo lle dedico e do que máis orgulloso estou, sinceramente, vamos. A palabra que dixeches agora, angustia, tío, unha cosa que sí que noto na túa música moito, tío. É como ás veces notote como unha persoa atormentada, tío, preguntándolle a nada que cojones pasa aquí, sabes? Sí. É que transmites moitísimo coas letras, tío. Sin ser unha lírica super refinada, con as imaxes e unhas alegorías de la hostia, é como que si transmites ese rollo de... E aparte metes histeria na voz, sabes? Metes tal... E é como, hostia, este pavo, tío, estaba jodido aquí cando fixo esta movida. Inda que isto parca de festa e despois a peña este bailando, pero ti ese día estaba jodido, tío. E de feito, eu creo que, jová, no día a día, isto tamén o digo sempre nas entrevistas, pero eu no día a día, home, cando estamos por aí en ruta para tocar ou tal, na miña relación co mundo, tampouco son unha persona tan agónica, porque me río bastante. Sí que creo que, eso, no día a día eu creo que me río bastante. É unha persona que paso razonablemente ben tirando ao tier alto de pasalo ben. Pero sí que é certo que tamén, claro, son unha persona, pues eso, de naturaleza angustiada, como somos, quer dizer, toda a miña familia somos así, non é que vese claramente. Somos galegos, tío, somos galegos. Claro. Vamos, está aí esa corriente. Que pasa? Que axuda a meter aí a Venom controlado nas letras de Grande Amor, eso flipa o que me axuda, porque eu ainda penso recurrentemente e digo, joa, se un día se acaba o proxecto de Grande Amor... Onde desfogo? Claro, porque realmente é tal cual, eso, el club de la lucha, para min. Porque é que non... Claro, tampouco vas ir pola calle berrando a xente. No, vamos tío. morrer, correde. A música é unha válvula de escape para a peña que a escoita e para a peña que crea unha válvula de escape da puta hostia. Eu, escribindo, teño letras que están en discos e letras que nunca saíron a ningún lado, que un ano despois leoas e digo, ¿dónde estaba, chaval? ¿Dónde estaba, Flipas, a mí pasa moito tamén eso. O de que escribes cousas como prácticamente esa autoficción que se acaban cumplindo. Sí, tío. Cosas que dicías, no, esto non é autobiográfico, isto é unha historia que me inventei. E un ano despois dis, eras tú, cabrón. Sí, eso é unha puta locura. Sí, eso non é movido. A mí pasoume con varios temas, tío. Sí, a mí pasoume tamén. Digo, mi macho, pero por que será isto? Entón, claro, se non tuvera... Digo literalmente, eso das cousas sí que máis... Logo, en serio, e podo comunicar ao mundo que eu xa non é simplemente en plan, non, é que é mi terapia, non, é que literalmente é unha parte... As letras é unha parte de min que se non existise, wow, sería moi infeliz ou moi chungamente infeliz incluso, que é unha cousa moi tal, para min é... Non deixes de facer cancións polo teu ben e polo noso. Claro. A ver si te vas a convertir en el pequeño Hitler. Claro. Que digo, non, é que eu, para min xa te digo, logo, as letras é o que máis... Aparte que sempre me gustou esa combinación entre música que é así como rápida, acelerada e tal, medio de baile, e letras un pouco así oscuras, sempre me gustou moito. Tío, cando te vin hai un par de anos, tío, no videoclip no que sales co pelo tinguido de amarelo. E tal, dixen, este pavo é o mismo que coñecen eu fai uns anos nun bar en Lugo, tío. Con pelo afro, dije, non pode ser, non pode ser. E de súpeto empecé a escoitar, porque joder, eu xa che viña escoitando no Ayatolá e tal, movidas que facías por aí e tal. E de súpeto escoitei a movida e volou a cabeza moitísimo, en plan, what the fuck, chaval, a primeira vez que vin un Grande Amor e como tal, foi con ese vídeo e dixen, que cojones é esta movida? E tiveno que ver 2 ou 3 veces e dicir, sí, que de primeira hostias, tío. E os primeiros días decía, no, esto no está bien e tal, pero xa lembro unha vez que cheguei a Monterroso onde ensayábamos tal, e o batera noso tiña o tema posto, e dixenlle, buah, tío, pero escoitaches isto e tal. Sí, flipame, non sei que. E a mí xa me estaba empezando a entrar gordo, tío. E dicía, pois é que é verdade, tío, que mola, sabes? E que foi un rollo como
como pasar de este chaval se metió na droga, sabes, tal, aos 2-3 días dicir, buah, tío, pero que esta merda pégase e todo o día tal, e sabes, foi... Porque foi o impacto da primeira vez que o fixeches. Por eso te digo que fixeches algo tan distinto, tío, que foi unha hostia. Quer dizer, é normal esa reacción de primeiro porque é raro, tío. É cousa rara. Eu sí que entendo que moitas veces hai peña que lle pasa ao mellor eso de que como é así unha cousa que se extraña, logo, sí que ao principio é como, pues isto será en serio? Será un tipo de coña interna levada ao extremo que nadie soupo parar moi ben a tempo? É que eu a primeira vez, xurucho, non sabía se era un sketch de muchachada nui ou era, sabes? Entendo, sí. Pero hai que entrar, é desas... A túa música é desas cousas que hai que entrar. Pero unha vez que entras, estás atrapado, sabes? Que puxei alguén, é o tomaco. É o tomaco. É o tomaco da nosa música, Nuno. Sí, é que é unha movida curiosa. O que pasa que agora xa todos estamos acostumados, sabemos de que pau vas, e agora como que todo nos entra mellor. Pero o primeiro impacto, tío, foi, hostia. Sí, eu entendo. Además, claro, para min é chocante porque hai moita distancia, non? Entre o que tú na túa cabeza te imaginas que é unha cousa e o que logo realmente é. E do que realmente é, a como recibe a xente, tamén hai outro mundo de distancia. Eu ao principio como... pues isto para min é... Normalísimo. Rock hecho con sintes, pero vamos, rock en mayúsculas. E logo a xente escoita e parecille... Rodolfo Chiquilicuato, sabes? Como, pero isto que é? Sabes? Isto que... No. Eu non o vin en ese plan... Non digo... Que digo desde que entendo eso porque ao final é unha persona que tampouco que teña unha voz prodigiosa, con unha instrumentación que tampouco é unha instrumentación, é como medio raro, letras así, como tamén desquiciadas, como, hostia, pero isto que claro, que está pasando? Eu entendo porque... A verdade é que foches moi valente, tío, No, en serio, foches moi valente porque eu penso en sacar unha movida así de primeiras. Agora é moi sinxelo, pero cando fixeches a primeira vez penso en sacarlo e ensinar yo así a alguén e tal, e non sei que che dirían os colegas e tal, pero dirían, tú está... Como pensas que vas a tal? E agora, mira, tocando con Amaral, sabes? O sea que foches moi valiente, apostaches por unha movida que aquí non... que era complicado, tío, na escena galega que se aceptase un rollo como a ese, e aí está, tío, e joder, todos mis dieces e aplausos, tío, e respeto total, claro, por suposto. Joder, o que dicías de... Mira, eu acórdome cando, claro, xusto antes de sacar o disco no 21, pois no Brau de 2020, eu, claro, non había nin festas, nin nada, eso era todo... Acórdome de que fóramos os meus amigos Dani e Xosé máis eu, que son, Dani e Xosé son os meus compañeros de piso de sempre, amigos meus de Burela e tal. E acórdome... Lemos agora, que xa te vexo lendo aí. Facemos un inciso, lemos a peña. Vale, sí. Acaba a historia. Nada, que me acordo que fóramos a unhas cabanas ali en Malpica, porque era o único que podíamos facer, pasear polo día e de noite estar ali xogando ao Risk. Que bueno. Puxeralles... Sí, puxera... Non sei se era Risk. Espera, non vamos a abrir outra pestaña. Vamos a acabar esta porque estamos abrindo moitas pestañas no navegador. Sí. Total, que me acordo de estar ali e enseñarles o disco, o primeiro disco de Grande Amore, en primicia, recién sin masterizar aínda, creo, solo mezclado. Chavales, mirad, tal, acorde, puñélo enteiro, e eles quedan como... Está ben, sí? Sí, era como... Farlopa. Claro, isto de primeiras, claro, sin contexto, nin tal, sin contexto, nin nada. Es que, sí. Vamos sin cherno, sí que era como, bueno, esta... Sí, a ver, é que esa é moi pop, tío. Esa entra ben, pero claro, es de más, era como, pero este, tío... É que Vamos en cherno é un puto himno, tío. Esa verdad que cago en tal, saleu así, claro, e digo, non sairá outra xeito. Sairá. Joder, a ver, ao xeito xa che saen igual, o que pasa que esa moi, é como moi himno, sabes? Sí, esa funcionou, cago en tal. Eu penso que foi a canción que che deu o palancazo por arriba, non? Sí, hai moita xente, eu sei, non é? Hai moita xente que non lle gusta Grande Amore, pero que lle gusta Vamos en Cherno, sabes? A ver, eso é unha canción, tío, que pode estar moi orgulloso porque penso que vai quedar na historia da música galega. Bueno, eu penso que dentro de 10-15 anos a peña vai seguir escoitando esa canción e eso son palabras maiores. A ver, vamos ler aquí a ver que nos contan, tío. Por certo, Nuno, tío, que sei que mañan madrugas, son as 11 da noite, levamos 2 horas, cando queiras cortamos, tío. É que por min tiramos millas, non te preocupes. Vouche ser honesto, non tiña moito preparado, pero tiña anotadas 13 ou 14 movidas e non sei se tocaríamos 3. Que me enrolle moito falando. No, si me encanta, tío. Oxalá todos os directos foran así, isto é unha maravilla, joder. E a xente está pasando guai. Pero quero dicir que
Tío, Nada, tú tira, eu por mí non hai si presa queres ninguna. cortamos. A ver, imos ler aquí que nos dixo Rodri, di é que o cabrón é un democratizador da música. Doulle grande amore a unha amiga pija e pídeme a Cami, joder, a Cami porque lle flipa. Doulle as miñas amigas politoxicómanas e metense as cancións polo cu. A todo o mundo lle gusta dunha forma ou outra. Joder, Rodri, que gráfico eres, cabrón. Joder. O sea, que eso, a verdade que, sí, eso a priori sí que é unha cousa. Eu sí que hai moitas veces, digo sinceramente, é que hai moitas veces que eu estou nun festival tal, e xente que che ven falar despois do concerto, dicir, gustou moito, e ves o perfil de peña e digo, isto, para min é Increíble, o sea, ¿no? imposible, tío, que esta persona, sabes, que... Porque xa digo, todo o mundo que fai música tes aí un punto de confianza nun mismo, é un punto a veces incluso tamén de egolatría, porque xa non farías Sí, a música, ver. farías rodapiés de quer decir, non, obviamente Sí, farías, sí, quer a decir, ver, cando si sales non a dar tes un concerto é porque tes aí consideras que a alguén lle pode gustar, se non é exacto, imposible. se non tes aí un punto ególatra, non faz eso porque é unha cousa, logo, que non ten sentido a priori. Claro. Entón, de primeira sí que todo o mundo dice, pues isto de Faigo que ben, non sei que tal. Pero logo, escóitalo un pouco ca distancia do tempo. E a min pásame de feito pásame con todos os discos, unha vez pasa un tempo desde que saliron, digo, non podo escoitalo xa, non? De todos me sinto como arrepentido en certa forma. Pero eso, ves que chega a esa xente, é como, pero isto, pero por qué? Digo, ostras, vas para que son. É que encántame porque os meus máis escoitados de Spotify son Fo, Billie Eilish e Grande Amor. Xa, sí, é bastante surrealista. É o que che dicía ao principio, de que rompeches unha línea transversal entre moitos estilos e formatos de festivais e tal, e como que casas en todos os lados, tío. E eso está guai, claro. Ao mellor marcas unha tendencia. Imaginaste que agora, que sentirías, no, fora coñas, que sentirías, tío, se de súpeto agora un rapaz de 18, 19 anos colle, fai bases similares ás túas e se pon a cantar co teu estilo? Bueno, si ves algo similar ao teu, que sentirías, tío? Ojalá, tío, a mí me faría moita ilusión, a verdade. Sería a puta hostia, eso me lería moito, tío, porque igual que eu ao final, desde chaval, sempre fui moi mitómano e sempre me importou moito a música que me gustaba, porque desde moi chaval foi a música o máis importante da miña vida, literalmente, é o que máis me gustou de sempre, vamos. Entón, claro, igual que eu estaba eso ali en Burela, vindo do instituto, que me tiraba ali na cama a ler a Rolling Stone, reportaje sobre el exilio Main Street de los Rolling, e eu, quero ser como estes pavos, vou imitalos, claro, totalmente imposible, claro, pero igual que eu, a min a xente, eso, cando descubrín a Tributarina, cando descubrín o Leo, cando descubrín a Malandrómeda, cando descubrín toda esa xente, eu quería ser esa xente, e quería imitalos a toda costa e tal, que de repente poidas ser tú o referente para alguén. Rapazada, empezade a marcar, tedes aquí o creador do estilo, agora xa, pero sí que é certo, tío, que a mí, por exemplo, pásame ás veces cando algún grupo de rapaciños hubo algún que nos versionou e hai algunha peña que ás veces hubo peña que algunhas veces me di, oye, podesme pasar os acordes ou como se toca esta canción porque quero tocarla como grupo e tal. Hostia, eso fai moitísima ilusión, tío. Moita máis, digo en serio, moita máis que un festival con 2000 persoas, porque é como que cando unha persoa se toma a molestia en aprender unha canción que ti fixeches, tío, para min é super serio. É como, tío, fixen esta merda na miña habitación e ti queres aprender a tocala. Claro. Que non é escoitala, é tocala, sabes? E digo, Claro, é como que xa porque tú mismo, en tanto que disfrutador da música de outros, tú solo versionarías ou solo tal algo que de verdade che gusta, algo que para ti é importante. Eso é moi serio, tío. Claro, e tú ser importante para outra persona, eso é hostia. É hostia, tío, ainda que sexa unha soa, sabes? Sí, no, eso é super increíble, bonito, tío. claro. Pues eu creo que podes marcar tendencia, non, tío? Sí. Como a movida vaya para arriba, vai ser complicado de imitarte, porque tamén... non creo que a priori seña moi fácil o concepto. Bueno, todo se andará. Xa estou vendo por aquí a 14 ou 15 neniños aí tomando nota do rollo. Vale. Non te quero liar moito máis, tío, pero quero facerche unha pregunta que xa como músico, tío, que eu este verán, a verdade é que bueno, é certo que traballo toda a semana, non, pero acabei un pouco canso xa de tantos concertos e tal, porque toda a semana traballando, fin de semana tal, pero ti tes que estar, o sea, como estás levando o tema de tocar tanto e tan lonxe, porque ao final
ti estás collendo un arco moi tocho, que estás indo polo estado adiante. Como se leva ese rollo de vivir na carretera tanto e lévalo guai ou Claro, por queima? unha parte, moi ben, en tanto que é o que máis me, xa chigo, o que máis me gusta é dunha forma, xa chigo, sen unha perspectiva totalmente, logo, naif e ilusionada. Quero dicir, eu, xa chigo, eu pasábame, jová, pero a miña vida, quer dicir, toda a miña vida, desde adolescente que me empezou a gustar a música, eu todo o que facía era pois, escoitar música, intentar tocar música ou ler sobre música, que sempre me gustou Era o moito. teu Era como... soño ser músico, tío. Sí, era literalmente, era, o Que sea, guai. o único, home, quer dicir, dedicaríame a outra cousa para non morrer de fame se tuver que facelo, claro, non. Pero ti chegaches a ter esa perspectiva xa dende rapaz de quero tentar vivir desto, porque eu nunca a Sí, tive. sí. Eu sempre tiven claro que eu tiña que ter un traballo e logo tocar. Claro, sabes que pasa? Eu tiña, pero claro, eso está prácticamente no caixón dos delirios, porque en que se concretaba? En nada. Claro. E foi unha cousa totalmente accidental que eu me pudera dedicar a isto, porque eu logo sempre toquei en grupos e tal, pero ata que empecé a currar con Ernie, logo co sello que nos leva a nós, eu non me dedicaba a música ni moito menos. Empecé a dedicar a música porque de noite eso, pinchaba no Flows, polo día iba ali para limpar a merda do Flows, e despois cando cadraba, os fins de semana, iba de Rodi e de Chicho a sabeos donde facer 1500 kilómetros. E aí como que a media está, logo sí que xa empecé a sacar os temas meus con Ernie e tal, pero foi dunha forma totalmente casual, que se non me dixera Chicho, vente de Rodi, eu non conocería a Josiño, non acabaría tal. Que foi unha cousa totalmente aleatoria, pero para min era o que quería facer da miña vida, porque sempre foi o que máis me gustou, eso. E lía historias de Dios, Bob Dylan que botou 20 e pico anos seguidos de gira tocando. Dios, sí, venga, como Bob Dylan, pa diante, sabes? Sempre foi o que máis me apasionou, e ainda a día de hoxe, isto falo moito sobre todo con Clara, que toca a guitarra comigo. Dicir, Dios, dame rabia a veces ser tan agonías e estar sempre anticipando algún mal que pode pasar, ou que de repente, no, pero po ano xa non vai ir ben, ou co terceiro disco non vai ir ben, ou despois de tal concerto non vai xa nada, tal, Sí. porque realmente xa de por sí o puro presente do proxecto é a cousa que máis ilusión me fixo É o teu soño cumplido, tío. no mundo. Sí, e iso é Que moito dicir, é heavy, sabes? home. Iso é moito dicir. Que porcentaxe de persoas cumplen Claro. o seu mantra na vida? É moi fodido. Pero por outra parte sí que é certo, Dios, estou poñendo aquí como de repente super dramático. Está ben, tío. Altos e bajos en el directo, eso es lo que vende, tío, non te preocupes. Pero sí que tamén é certo que claro, nada ten os seus peajes, eso, nada é gratis, claro, na vida. Entón sí que é certo que o que é a parte máis pues personal, ao final, pues tela medio hipotecada por eso. Tens que deixar cosas de lado, claro. Claro, ao final, cando os meus amigos poden quedar para tomar algo, ir cenar tranquilamente, escoitar Bazguial aí na cúpula e irse deitar, eu estou, pois, con outra meia en Bilbao, ou saberíos donde, tocando, logo recollendo, indo cargar ao local, descargar. Claro, chegas a casa reventado, pero ao día seguinte hai que ensayar, porque ao seguinte máis arrancas para non sei donde. A min sí que é certo que chega a veces a extenuarme o rollo, e sí que hai veces que emocionalmente estou moi cansado, pero logo de moi cansado. Sí. Isto que? Pero ao mesmo tempo, claro, é como... Pero o día seguinte levantas, te ves que hai concerto, entras no festival, poñenche a pulseira e xa como, venga. Claro, sí, aparte de estar no escenario, eso sí que nunca... Eso non cansa, tío. Claro, toco madeira que nunca me pase, espero que non, e confío en que non, creo que non. Pero sí que todo o demás, é moito menos glamuroso do que parece. Sí, molaría moito que a xente vivise un día inteiro con artista, sí. Porque, mira, eu, por explicar moi rápido, vouche contar o meu sábado. Eu traballo toda a semana, sí. Vale? O sábado, ás 12 da mañán, eu vivo en Cambre, teño que ir a Lavacolla a recoller ao técnico de son de Rebelión de Inframundo. Recollo o técnico de son de Rebelión de Inframundo. Vou para Chantada, o sea, Cambre, Santiago, Chantada. Chego a Chantada e teño proba de son con Rebelión de Inframundo a 1:30. Despois da proba de son de Rebelión de Inframundo, proba de son con Arritmia ás 2:30. No, ata as 4:30. Acabo de probar o son ás 4:30. Teño unha reunión ca nosa axencia para preparar o 24 esa mesma tarde, que buena idea, el día que doi dos conciertos, poñer unha reunión, vale? Entón,
teño a reunión que será de 5 a 6, 5 a 7, ponlle. Irei para o hotel, dormirei un par de horas e despois a tocar con Arritmia ás 2:30 da mañán, hai cambio horario e a tocar con Rebelión ata as 5 da mañán. Claro. É É o lunes traballar. E o claro, lunes claro. traballar, que é a movida. Entón, claro, a xente só ve as 2 horas que estás encima do escenario. Que normal tamén que só lo vexo. Que é lógico, que isto son claro. penas que estamos aquí llorando tú e yo, sabes? O sea, Claro, non, claro, esto non claro, lle importa a claro, ninguén. Pero bueno, que ao final é o que che digo, Sí, que sí. saio de Cambra ás 9 da mañán e non vou parar ata as 5 da mañán do día seguinte e non me drogo. E isto é verdade. Calquera que me coñece, calquera que me coñece sabe, tomarime unhas Red Bulls, Drogándote non aguantas. tomarime unhas Red Bulls e tal, e vou acabar ás 5 da mañán e sei que coa puta adrenalina dos concertos vou a estar a saco. Pero cando acaben os concertos, ireime a tomar unhas copas por chantada, eso seguro, porque é fin de xira e hai que tal, pero vou estar destrozado. Imagínome ti, ao mellor, o día seguinte, terte que ir a Bilbao e digo, me pego un tiro. Sí, que ao final, xe chigo, eu, porque nese sentido, Dios, perdón, é que todo ultra drama, perdón, tú Dale, vamos a chorar, hostia, e a falar de cosas. No, pero sí que é certo que moitas veces digo, hostia, isto, claro, jová, Estánme difamando no chat, perdón. Din que levo 7 cervezas e son a mentira como a puta catedral, Pero bueno, continúa. Logo, non daría positivo nun control de alcoholemia, xa cho digo. Alguén preguntou que equipo levas a directo, vino, contesto despois só para... Claro, eu creo que é un traballo realmente a nivel físico agotador e a nivel emocional tamén. Quer dicir, claro, meu bisabuelo que tiña que andar 30 km levando o leite, tamén tería extenuado de carallo. Claro, isto tamén é certo. Pero sí que o feito de non ter, no meu caso, digo, o feito de non estar suxeito a unha rutina fixa, diaria, claro, está sempre dun lado para o outro, conducindo máis horas que Dios, porque claro, eu, de momento, eso non levamos Rodi, porque claro, Rodi a xente hai que pagar, obviamente. Entón, claro, conducir eu todo, chegar ali e de repente a xente, claro, é igual que conducir as 8 horas, porque tens que joder, animar o rollo, tens que ser el rockero, non o, que tamén soy el chofer, non, pero que queremos o rockero agora, esta hora e media queremos o rockero, entón, top e tal, recoller e volver a tal, dormir para o día seguinte, chegar non sei onde, quer dicir, é unha rutina que, xa digo, é moi aleatoria e ao mesmo tempo moi cansado. Eu sí que a veces que digo, isto non sei físicamente. É que por eso cho preguntaba, tío, porque penso eu que ao final estou limitado por un traballo semanal e non podo tocar tanto como a ti, ni me chaman tanto como a ti, pero penso eu que tras un verán como este digo, non sei como cheguei aquí. E digo, hostia, que ou fillas de casando tanto teñen que estar eu penso que, por exemplo, a mí o de xente como as fillas ou de Rapans este ano pareceme super admirable, porque dicías tú antes que deben chegar ahora a outubro as fillas con 40 concertos. Mira, eu penso, o ano pasado eu dera 49 concertos en todo o ano. E as fillas de Casandra este ano deron, eu creo que bastantes máis. A principios de verán María díxome que tiñan 50, unha cousa así, pero que despois seguro que xurdiu algún máis. Seguro, tío. Foi unha puta locura, E sabes que a coña de todo, tío, que despois apúntanse como público. Outro día fomos tocar a Vigo a Master Club e estou ali, acabamos o bolo, estou no Merchan e ven María. E digo, Dios, tío, pero tío, o sea, non che chega con dar 60 bolos que ainda nos ves a ver a nos. Nada, penso que menos de 60 parece imposible que deran. E non é só o día do bolo, é o día de antes, o día de despois, o día dos ensayos, entrevistas, non sei que, a ver, é realmente unha cousa físicamente agotador, porque sobre todo porque se suma o componente emocional de dormir malamente, estar sempre dun lado para o outro, non ter unha rutina moi fixa. Entón, eu creo que é unha cousa que, por un lado, é super guai, porque é un privilexio, pero é duro. Exacto. O que nos di aí Error Music Info de no escenario toca ás veces ser un actor, é que é certo, porque isto en calquera traballo, eu traballo como informático e hai días que me poño diante da pantalla e non estou tan lúcido como outro día. E como músico, hai días que te notas ao 100 e hai días que por máis que queres estás ao 80% e non hai máis, pero xa non é cansancio, que o ser humano ten días. Que pasa? Que eu polo menos castígome moito a min mesmo, sabes? O día que estou ao 80, no traballo, pa cama e digo, polo cu a mierda estas, tal. Pero o día que estou ao 80 no escenario, inda que ninguén de abaixo se enterase,
castigo a mí mesmo, tío, e digo, é que, tío, non estiven a tope, non din o que tiña que dar, tal, pero somos putos humanos, tío, e, bueno, eso daría para outro debate moi longo. Contéstalle aí o tema de que equipo usas, tío. É verdade, sí, perdón, primeiro que vin que poñían, por certo, uno como é Brett Anderson nas distancias curtas. Claro, que outro día tocamos con Suez. Sí, sí, sí. Bueno, con Suez, a ver, Increíble. despois de Suez, claro. Sí, sí, no festival este de Ourense, ¿no? En Ourense, sí, sí. Cando chegamos a descargar todo e tal, antes de facer o montaxe en traseira e todo, estaba tocando Buster Dury, que a min a verdade que o pai logo, Ian Dury, gustei moito, pero non, este non me molaba tanto, estaba como, e estaba vendo, e estaba como así, había un señor ao meu lado, mítico inglés, tío, que dicen que está de veraneante en Barreiros, Con cara de cólache guiri, sí. perfectamente, e vexo e digo, este pavo moito me sona, tal, e todos encachollando para ele, porque aparte eu iba sin gafas, era, claro, Brett Anderson. Digo, Dios, vaya animalada, sabes, é dessas cousas que, joder, a min Suez, home, molaronme, non é un grupo que me marcase Sí, nin pero bueno, nada. son míticos, joder. Claro, escoiteinos ese momento bastante, e non te imaginas, sabes, que vai un Xa che vin patrón o que story, xa. Brett Anderson de repente aí ao teu lado. Esas son desas cousas que digo, Bueno, son moi locas e non é que isto non pode ser. unha verdad, chapiña porque máis para a chaqueta, joder, tío. Al final son experiencias, tío, e Sí, joder, sí. e si te podes permitir, porque entendo que ti xa estás ou vivindo ou preto de vivir da música, tío, pois, joder, sinceramente, eu as experiencias que me levo do meu traballo do día a día non me valen para nada na vida real, Xa. prácticamente. E eu teño envexa sana, claro, que me molaría tamén ese rollo, entón, desfruta ou é cansado, pero, bueno, se podes aforrar un poquinho aí para cando veñan vacas máis delgadas e, joder, para Pero adiante. tamén parece que non, claro, eso relacionado co que preguntan do equipo, parece que non, pero ainda se gasta de carallo, claro, porque eu tamén digo, agora este bravo aforro, Dios, claro, hai que comprarlle un ecualizador pa Flying V, pillo outro pa miña, para non mandarlle moitos graves, cando mandemos por DI, non sei que, hai que cambiar estes cables, vamos pillar os Cordial, que son os bons de todo, pero tamén costan 40 e pico euros cada Cordial. O sea, como, ostras, pero hai veces que dices, Dios mío, isto... E tocar dados de alta e non sei que, a ver, é que, mira, eu sempre o comento aquí, en Arritmia o sea, somos no equipo son 2 técnicos, un backliner, 4 músicos e sempre ven unha persoa de galón. Carallo, Entón, chaval. somos 8 xeralmente, 8. Eso queima cartos, eso. Vale, pois nós do caché, que non vou dicir calé, evidentemente, Sí. a metade literalmente, tocando legalmente, todos dados de Sí, alta, claro. con alta na Seguridade Social, pagando IRPF, etc. A metade, máis da metade, merchan Sí, aparte, perfectamente. marcha do caché. Sí, sabes? sí. E isto estou che falando sen que os músicos de Arritmia orixinais, os 3, cobremos un puto pavo, Claro, que solo de alta. son cartos Claro, para claro. metelos na conta para poder facer videoclips e tal. Entón, claro, que dis ti, o sea, que son unha maquinaria de gastar pasta, o que pasa que nós, bueno, levamos cacharros, levamos luces, Sí, levamos non sei que sí. tal. O teu creo que é un pouco máis sinxelo a nivel de montaxe e Sí. eso, pero se gasta, claro que se gasta. Sí. Tamén, claro, está aí o dilema ese de como está, paradóxicamente, como está, pola miña parte, a visión de profesionalizalo, de que quero, joder, que seña a miña fonte de ingresos, dedicarme a isto tal, claro, eso coártame ahora, Perdón, que me río do puto Rodri. Vou levar un técnico de luces aí a tope, eso, e 2 pipas e tal. Notase, tío. A ti Claro. un técnico de luces propio pegábache de cojones, Claro, pero que pasa? Que para eso hai que pagar. Cabrón, pero ti tes caché para pagar, lo que o teu caché xa o sei, que xa me contaron por aí. Sí, Tes caché para pero pagar. claro, sí, pero despois non é só o caché, que é isto, non é só o sustento do caché do grupo, é que despois eu eso teño que pagar o IRPF para a cuota de autónomos, que xa se me acabou a subvención joven esta ou tal. O sea, como, claro, realmente é unha movida que... Sí, a ver, sabes, parece os que é máis cachés, fácil. parecen cando lle dis a un colega, canto cobrades? X. Hostia, estás te forrando? No, colega, non estou forrando nada, ás veces algo a perder. Sabes? Claro. E non sei a ti, a nós o que nos libra a vida é o merchandising na maioría das veces. Fas un festival un pouco grande por aí e tal e vendes, e esa sí que é pasta bastante limpa sacando o IVE, que se che pagan con tarxeta hai que pagar o IVE, evidentemente. Claro. É o que hai. Non sei que aí todo o que ven sendo todo o merchan vai para recuperar o que é a inversión en videoclips, en edición de disco, en grabación e tal. Entón, claro, nós do merchan, hasta que recuperamos
Hasta que recuperamos do merchan, eso poden pasar Xa. moito tempo. Eu nese sentido dependo, claro que ese é o rollo, dependo simplemente do feito de dar moitos bolos. Entón, Xa. ese é o rollo, de dar moitos bolos. Sí, claro, que ti tes que vivir deso é jodido. Tampouco quero aquí, Dios mío, parecer aquí o máis sufrido do mundo, que Non, tío, pero hai que contar a realidade, joder. Vivir de músico é moi jodido, tío. Sí, e vivo, tamén te digo, vivo, joder, igual de dignamente que vive Xosé, o meu amigo Xosé, que traballa nunha empresa de frío industrial, que é informático, e que guai, que guai, que decir, eu, joder, podo vivir solo, que xa moita xente da miña xeración non pode, joder, se un día quero ir comer fora, vou comer fora, que decir, tampouco me quero vender aquí como o maior mártir da historia. Non, pero sí que hai unha realidade, mira, eu estou convencido de que eu teño un traballo normal e corriente como informático e estou convencido que sendo ti unha persoa que faz música para miles de persoas, ao mellor non tes un salario maior que eu, que calquera dos que están no chat, cun traballo normal, entendes? Entón, ao final é un pouco paradóxico, non? De que un músico, coa túa repercusión, ou como teñen, pues, eso, fillas ou así, joder, tío, estás facendo contido para miles de persoas, tío, continuamente, cada fin de semana. O sea, o sistema está feito para que vivan 4, tío. Sí, eso... É moi fodido vivir ben. O sea, vivir ben, non estamos falando de forrarse, estamos falando de ter certa estabilidade e poder chegar aos 65 anos e ter onde caer morto. Claro, sen máis. Claro, é que, de feito, eu, joder, teño falado con xente que sí que teño con... Dios, se me estou enrollando moito, córtame, perdón, tío. Dalle. Sí que teño falado con xente que, claro, jolín, moito maior que a min, que sí que viveu a época na que se vendían discos, na que había cartos. Claro, é que estás falando de a xente ten ainda na cabeza o esquema de cando había cartos na industria musical, entón parece que claro, estar todo na piscina co datáfono, sabes? Pero, está moi longe de ser eso. Sí que é certo que houve xente que no seu momento produciu, eu que sei, a mí tenme contado casos concretos, nos 80 produciron 4 ou 5 singles, como moito un álbum que funcionou, que se vendeu ben, guai e tal, e viven de rentas. Claro, se a xente xa comprou unha casa, efectivamente, viven dos dereitos deso. Claro, calquera persona, a persona que mellor lle foi este ano en Galicia, que poden ser as fillas, Dios mío, está a anos luz deso. No. Porque dependes, joder, que te pareces máis a Panorama nese sentido, dependes de dar moitos bolos. Sí, e a Panorama cobra 20.000 pavos que non os cobra ninguén do noso circuito, Claro, 20.000 pavos, pois ao mellor algúns de Ribeira e pouco máis, o sea, quero dicir, estamos falando de que ao final é o que dicimos, ti estás facendo, ti ou fillas ou Bayuca ou tal, facendo música para milleiros de persoas en todo o estado, e ao mellor cobrades menos que unha orquestra que con todos os respectos fan o seu traballo e toda a hostia. Sí. Pero non están creando un produto, sabes? Están como, bueno, non sei como explicarlo, pero como que dame a sensación de que está un pouco descompensado o rollo. Sí, a ver, eu creo que nese sentido, eu xa falo por min, xa non me poño na boca de nadie ni nada, pero creo que nese sentido sí que está bastante ben pagado, no meu caso, en tanto que, vale, sí que a Panorama cobra muchísimos cartos, pero tamén está todos os días tocando para así que mareas humanas. No, e que levan un escenario de la putísima virgen e que levan tal. Non é unha crítica cara a eles, é un rollo de... No, claro. De que, ao final, os autores que ao mellor a peña di, hostia, 60 festivais, o que dicíamos antes de fillas, 60 festivais, pode haber quen diga, estas tías están forradas, estas tías tienen 2 millones en el banco. Pode haber quen pense ese tipo de historias, e eso está absolutamente fora da realidade. Sí, porque aparte como... É máis, é que falei, perdona, tío, falei non hai moito con Aida de Tanxogueiras, nun rollo que coincidimos, e ela mesma me dicía que a peña debe pensar que non somos millonarios, ou tal, e non é tan así a cousa, sabes? Que realmente, é que é como vida, isto tamén dá para un directo aparte, porque como non seas autónomo, xa, literalmente, o 50% de todo o que vayas percibir por un bolo vais a chen altas, que vai todo legal, pero 50% fijo xa se che vai. E logo o IRPF xa veremos, en principio, se non és autónomo, non terás que pagar moito. Pero se sí que és autónomo, tens que pagar a cuota de autónomos, tens que pagar o IRPF deso, que tamén o da música, como é un rollo, como mellor nun brao facturas moito, pero logo estás 3 meses sin facturar. Hai que compensalo. Dios te libre de que che pillen o tramo alto na más, porque entón vas pagar unha salada de IRPF. Entón, claro, quer dicir, é unha cousa que... Xa xigo, nadie ten por que saber isto desde fora. No, pero está guai falalo, tío. As insidias, pero sí que está guai velo, porque, a mí pareceme que está guai que a xente coñeza tamén este rollo, non? E que coñeza os artistas e que
e que non todo é bonito e que hai que meter kilómetros e que hai que chegar a fin de mes e que aínda que fagamos moitos bolos ou fagades moitos bolos non se chega e que ao mellor, Claro. hostia, mira, tivo 1 millón de reproduccións no disco novo, xa, pero canto paga Spotify por 1 millón de reproduccións? Nada, non sei canto pagará, pero... Sabes? Xa chico. No noso caso, porque vai todo para recuperar a inversión de gravar. Pero por 1 millón que poden ser 1000 e pico euros, non sei se máis, sinceramente. 2000, Mira, non sei, non creo que máis. no, creo que algo máis será, Máis, sí. pero non moito. É que o de Spotify é unha movida, tío, porque depende, bueno, é unha explicación longa, pero depende da porcentaxe de reproduccións a nivel estatal que tiveras ti ese mes. É unha movida moi rara, da parte do pastel Hostia, que que ti movida. tiveras. É dicir, si Bisbal ten un 5%, vai cobrar máis que ti. Vale, Por entendo, reproducción vai cobrar xa. máis que ti, que igual tes un 0,001, entendes? Entendo. Entón a súa parte é Xa, maior, movida. entón é moi difícil de calcular. A pasta que nos ven a arritmia de Spotify, pois igual unha vez ao ano 500 pavos ou unha movida así, o sea, pero Xa. ou cada ano e medio ou 400, Sí, sabes, unha no. puta mierda. De feito cobrase Son máis se estás creíble, registrado na vamos, SGAE e cosas así, pero bueno, que no, que tío, que no, que é moi complicado vivir como músico. Eso, chico, eu, claro, falo, non sei, eu falo por min, penso que estamos todos nunha escena máis ou menos parecida, pero nós, chico, eu, joder, claro, podo dedicarme á música primeiro, porque asumo, xa digo, o papel de chofer e tamén de ser o cantante e tamén Xa. o tal, porque ao final eso, sempre hai que comprar cordas, cables, un pedal para non sei que, esta mesa, con todo o de equipo, que non se me olvidou que me preguntou antes. E por outra parte, porque aparte de asumir moitos cargos deso, pois, jova, estamos tocando moito, e non te creas que son, de a priori, vas tocar ao mellor algún festi que ao mellor a xente lle parece que é grande e tal, e dice, pois, claro, eso xa te pon, eu ao final casi vivo máis de que, por sorte, funciona ben a nivel local, de que ao mellor fan unha festa, pois eso, en Arzúa ou en Barreiros, non sei onde, e nos levan tocar, que non con que vai a tocar unha vez ao ano a X Festi, que é máis polo que mola tocar no festi que non porque tú és Sí, a ver, imos falar en plata, os macrofestivais e cosas así non pagan o caché completo, negocian prácticamente sempre, pagan mal. O sea, a mí dame igual porque xa me caguei no Resu máis dunha vez e non penso volver a tocar no Resu, entón podo dicir abertamente, no Resu pagan unha puta miseria os músicos galegos. Ti non fai falta que fales, Nuno, pero no Resu hai unha tarifa plana. Hai unha tarifa plana para músicos galegos e o último ano creo que andaba, pois non sei se en 400, 500 pavos. Estamos falando de grupos que ao mellor teñen un caché de 3000. Entón, e isto é así. E isto é así, e eu toquei ali, podo dicilo. E igual que pasa aquí, pois pasará Intú, que non o sei, non son do camiño, etc. Eso que ninguén se engañe. Este tipo de macrofestivais tratan como puto carallo os músicos daqui. Non sei porque non sei, non fun nunca, non sei si non sei como sería. Neste caso este ano, pues, por exemplo, que foron os Rapans ou o Futuro Alcalde ou Fillas tal, pero sí que é certo que é que chegou, para min é que ainda que sone pouco rockero, pouco tal, o meu curro, a parte do meu curro pola que me sustento, é que é máis parecida do Grupo Fénix, sabes? Porque menos mal que cando é o mercado de Primavera do Valadouro vamos tocar, ou cando hai, como foi ano pasado en Ribadavia, cando foron as festas que fomos tocar, que tocábamos nós, e despois un tributo a Dire Straits, ese tipo de bolos. Pero mira, eu tamén, tío, falando do tema que é unha movida que me quenta bastante, despois tamén, cando falamos de reivindicar e movidas así, antes Rodri, casualmente, pasoume unha ligazón onde había... Casualmente non, pasou má porque quixo, a unha ligazón onde había subvencións que se deron a festivais galegos este ano, e estou botando un ollo. E o Son do Camiño chupou 2,5 millóns. Isto é na páxina da Xunta, o sea, non estamos falando de tal. Entón, cando chupas 2,5 millóns de pasta pública e levas a The Rapans, non sei o que cobraron, pero cando levas a un grupo galego e non lle pagas o seu puto caché, que che supón unha puta miseria ao lado dos millóns que pagas a grupos de fora, e o estás facendo encima con pasta pública, tío, eu creo que os músicos de aquí deberíamos dicir no. En plan, no, me dá la puta gana. Porque sí que é certo que che dan moita promo, tío. Pero estásme vacilando, estás con pasta pública e estásme pagando menos do que eu cobro para la fiesta de Pepito en su aldea, sabes? No fondo é injusto, porque lle estás cobrando máis a unha asociación cultural que ao Son do Camiño. Claro, entendo. E eso, hostia, Sí, é unha cousa que sí que na entrevista que falábamos antes ao principio de cando fora isto do, bueno,
de entrevistas de novos grupos galegos aí na Sí, sede sí. das GAE e tal, eu comentaba iso unha cousa que eu penso que a día de hoxe, que xa tamén tiño falado algunha vez con Álvaro, con o manager do Rapans, é que eu penso que hasta para o propio Festi, a día de hoxe, rentalle máis levar a The Rapans. Claro, non sei que acordos terán con produtoras tochas, claro, que eso xa é outra cousa, que ao mellor sí que te obliga a levar X grupos, X horas, eso xa non o sei, claro. Pero polo propio funcionamento, polo ben do festival, pola cantidad de tickets e de cervezas que vai vender, Sí. eu creo que lle renta máis levar ás 7 da tarde a The Rapans, ás 7 da tarde a Fías de Casandra, non sei, que grupos de fora. Sí, que che trae un grupo que non coñece ninguén de fora e que lle pagan 10.000 pavos, ao mellor. Joder, eu fun este ano, fun o sábado e vin a Kaiser Chiefs, que a min, a verdade que é un grupo que, Sí, sí, bueno. jolín, que me Hostia. gusta e tal, o directo pareceu unha hostia e tal. Tamén che digo, a xente estaba dada a volta. Naide estaba mirando para outro lado, collendo sitio para, non sei se era para Trueno, non, era para Woz, perdón. Quer dicir, eu, polo que vin eu, a xente estaba moito máis entusiasmada con The Rapans que con Kaiser Chiefs. A nivel de rentabilidade, home, non sei, o cacheo penso que sería un pouco diferente de Kaiser Chiefs ou de The Rapans. Seguro. O que nos diga cara novo é que eses festivais venden entradas en cartaz, que é certo, pero bueno, que tamén... Sí, é verdade. Pero bueno, sí, así preferirán gastar menos que gastar máis. Claro, é que... Exacto. Calquera grupo galego é que... Non sei, tío. Eu xa vos digo, no Resu, 400, 500 pavos a calquera grupo galego. Chámese Afónico, chámese o que sexa. E 400, 500 pavos, eu penso que non lle chega a Kaiser Chiefs nin para o catering. Claro, seguro. Entón, claro, compensar compensa máis, 100%. Pero creo que a larga, non o sei. Eu a verdade que non sou moi bon para facer predicións, pero a larga, eu penso que se acabará cundindo máis apostar por grupos daqui só polo feito de que a nivel económico, joder, non sei, tío. Pero págaos, sabes? Pero págaos. Pero pagalles o que cobran. Exacto. Quer dicir, non son tampouco un experto na materia, ni moito menos, pero, hostia, sonanche moitos grupos de rap de fora, moitos, un ou dous, vale, pero moitos grupos de rap de fora que vayan levantar entre xente de aquí, que nós conocemos, que vai ao son do camiño, vayan levantar máis fervor na xente que Rebelión do Inframundo. Eu xa teño comentado aquí, ese FDK e, bueno, así de música urbana, sí, pero de rap clásico non moitos máis. É que igual non. Claro, de música urbana tamén habrá moito chavalito que bebe unha Coca-Cola en todo o festi, sabes? De xente que consume tal, a min cóstame imaginarme eso, sabes? E creo que nese sentido, non sei que vai pasar nin que non, pero é que para o propio festi é máis rentable pagar o caché a Rebelión do Inframundo que, eu que sei, a Justin Quiles, que non sei, non é o mesmo rollo ni nada, pero quero dicir... Sí, entendo o que queres decir, Non sei. Entendo o que queres decir. Pode ser algo que vai pasando, vamos, en ese sentido tampouco son totalmente pesimistas, sinceramente. Despois eu penso que se aproveitan moito de que saben que os grupos de aquí queremos estar en eses festivais porque nos dá moita repercusión, entramos en listas de reproduccións moi grandes, entón como que venden, a parte do pago é a publicidade, pero, tío, é que eso tampouco é así, sabes? O traballo hai que pagalo. E cando cobras eses pastizais, pois bueno. Eu que sei, eu sei dun grupo feminino galego que non vou dicir o nome porque non o dixeron elas e punto, pero sei dun grupo que o ano pasado chamaron para o son do camiño. De feito, eu vin un cartaz que se filtrou no que estaban elas e non tocaron porque dixeron non tocamos porque non nos pagades o caché. Respetable todas as opinións. Eu entendo o que di, tío, estou comezando, necesito esta promo e vou a tocar ali polo Bocata, vale? Eu non critico o grupo que toca, nin moitísimo menos. Eu nunca critico o peón, nin o traballador. O que critico é o de arriba, que maneja unhas cantidades de la puta hostia de pasta pública e que os grupos de aquí os trata como si foran, pues non sei. Eso que me toca os huevos. E así estamos, pero bueno. É verdade que aí non tiño moita legitimidade para falar, porque é verdade que nesse sentido tuve sempre moita suerte, é verdade que sempre eu, por menos a experiencia que eu viví directamente foi sempre boa. Entón sí que a mellor entendo que joder, hai algún festival que non fomos tocar porque igual simplemente non chegaron a acordo con Josiño, carallo. Aí tamén, claro, a ver, ao final tes que valoralo todo. Evidentemente, e o momento no que este no grupo, mellor ti estás un momento no que estás tentando sair afora, non sei que tal e cual, e dices, pues tío, neste teño que perder para gañar no outro, e tal, sabes? Pero eu xa o vexo coa perspectiva non túa nin do músico, sino coa perspectiva de eles, de decir, tío, o caché o que... E eu entendo que en todos os lados se renegocia un pouco o caché, pero
a min o rollo este, no, mira, es que los grupos gallegos, esto, para todos. A ver, esto que é, sabes? Pero bueno. Sí, é un pouco o que dices tú, é un arma de doble filo, porque por unha parte das desa situación, e por outra, claro, é certo que, claro, tamén dache unha exposición, bueno, que a exposición tamén é moi abstracta, claro, que significa a exposición? Claro, tocar as 4 da tarde, para o 10% da peña. Bueno, a exposición ao mellor estar no cartaz e na lista de Spotify, eso sí que é unha exposición tocha. Xa. Logo, pois, joder, podeche salir moi ben como distío de Derrapan o ano pasado, ou coñezo casos, pois eso, de peña que puxeron a tocar ás 3 da tarde, 2:30, no Resu. Eu o ano pasado vin a de Leiva no Resu, éramos 60 no Resu. Claro. Claro, sí. Entón, bueno, compenso, oye, sí, joder, pola experiencia toda hostia, cobraron unha miseria. Sí, Unha miseria. sí, claro, eso moitas veces sí que, claro, condénate a máis, efectivamente, o que dices tú, ou como xa che coitaba a ti dicir algunha vez, de que ao final paganche moi pouco, pero paganche tamén o abono do resto que tú ibas pillalo igual. Xa, sí, claro, pero... a que vai sendo, claro, a que seña unha cousa como... Pero eu creo que o traballo hai que pagalo en cash, non en víveres. Exacto, claro. Sí, Claro, que... lévate máis a ter que afrontalo como unha excursión de fin de curso polas risas que non a parte do teu traballo. E cando queres profesionalizar eso, pues sí que sí, aí había que meter unha man, tío, problemático. E tal, pero bueno, é fodido. Dinos aí, Cabalogos Rider, realmente os festis subvencionados pola Xunta de Cartos Públicos terían que ser obrigatorio 50% de cartaz, o sea, que o 50% fosen bandas galegas, ou igual que facer público caché das bandas pagadas con cartos públicos. Bah, eso é unha loita. Nos concellos faise, tío. Hostia, o Rodri, sí. Tío, o Rodri que está aí no chat, leo unha vez en Twitter. Porque... Ai, sí, porque puxeron de Quevedo ou algo así, non? Sí, tan xugueiras, e de Cristo. E oiche, chamaron no da tele, tío, que chegou a cantos miles de retweets tiveches, Rodri. Pero unha puta barbaridade, E un pollo de la puta hostia. Algo me sona de ver en Twitter, sí. Pero bueno, tío, a ver, o circuito musical, pois en xeral eu penso que os músicos, con todo o que falamos, non, ao final do que ganas, do que pagas, do que che regatean daqui e dala, pois tío, un tío como a ti que está tendo tal, pois supoño que podes vivir, pero que a peña non se engañe que non se vai comprar un Lambo o mes que ven. Non son llados, ainda non, a verdade que non. Pero, joder, xa chigo, sí que tamén, a ver, tal como está o mundo, que estou ainda falaba con Xama algunha vez, con Xama de Derrapans, dicíame, tío, que o mundo está tan mal todo, que calquera, o sea, calquera colega meu que sí que tomara un camiño de vida un pouco máis polo rego, un pouco máis tal, está igual ou peor. Claro, é que ou moitas veces mellor, tío, é que eu, joder, coñezo músicos de certa... Mira, eu teño un exemplo, tío, que nunca me esquezo. Unha vez que tocamos con Desacato, cando Desacato xa petaba de cojones, tío, curraban 3 de 4. Claro, sí. E eran Desacato, que estaban xirando por toda España forte. E curraban, entendo que non por placer. Entendo que seguían currando porque o precisaban, sabes? Claro. Entón, hostia, ao final plantexaste, hostia, tío, como esta peña, que eu dicíalles, pero tío, como me estás contando que hoxe aquí, mañán en Burgos e o lunes estás en Asturias currando? Pois facíano, tío. Estiveron así un par de anos, Sí, a min contáronmos da moda que xa cando xa tocaban un beso por toda España en recintos moi dignos, sí, tamén, non sei se 5 de 7 ou cosas así traballando e dando 90 bolos ao ano. Flipas, chaval. E currando facendo encuestas despois por teléfono, claro, porque ao final son un tipo de curros que ou de hostelería ou captando a xente para ONGs ou tal. Telita, Claro, para mí a xente, para mí facer, o sea, conseguir dedicarse á música facendo eso desde o principio en grupo, eso ten moitísimo mérito. Ten moito mérito, tío. Moito mérito, porque eu tamén, claro, gran parte de bueno, da suerte logo que tuve, logo por decirlo así, é que ao principio iba solo, co sample, cas bases, eu literalmente solo. Entón, claro, agora acórdome o porcentaje de pasta que me entraba do caché, que era moito menos daquela. Hai que despedir peña, non? En porcentaje, o que me entraba, a hora que vamos 4 e tal, digo, pero claro. Eu se non fora de feito, digo, vamos, aquí estou sacando os trapos, se non fora por todo o fondo logo dese tempo que tal, ahora mesmo sí que me dedicaría á música, pero a lo mísero. O sea, tal cual tes o proxecto agora mesmo é para vivir o día, como a quen di, non? Sí, a ver, xa digo que nos, jolín, en algo, sí que, hostia, cobramos un caché máis que digno, creo eu, en uns cantos festis.
pero non estás facendo festis todos os días. No, Por evidentemente. exemplo, nós agora estamos, pues, o que comentabas tú antes, estamos pues, tamén querendo salir a tocar máis fora e tal, e E por fora exemplo, xa é outro mundo, claro. home, os vuelos a Canarias, por exemplo, que fomos tocar 3 veces, pues, xa é No, unha e cousa. aparte supoño, intúo, que ti tes máis experiencia que a min tocando fora, intúo que tamén o teu valor ou caché non é o mesmo aquí, que eres unha persoa super coñecida, que en Canarias. Non sei se, sabes, Ai, ao o sea, final... sí que nós nese sentido tamén porque tamén gran parte, se che sigo, da suerte que temos nós é que para eso, jolín, Josiño Curra é guai, non? un tío, é o, vamos, o Ronaldinho do management, o tipo sí que, jolín, Pelexa o logo, caché, non? sí, e consigue que a xente se fíe dele, porque podes pelexalo e que te manden a merda, eso tamén é moi fácil. Pero tipo, jolín, a xente acaba logo fiándose, tal, eso sí que é unha cousa moi guai. Entón, nese sentido, home, sí que bueno, no, aquí non vamos a algún sitio máis ou menos polo caché. Sí, no, nese sentido é máis polo feito de que por pura logística é moito máis gasto que tocar aquí, Xa, claro. bueno, ti que tamén tes ointes fora. Eu, polo menos personalmente, así, algunha oferta que chegou para algunha cousa fora e tal era en plan, aquí pagaban un caché, pois o que nos poñemos, que nos parece respetable, Sí, e fora era en plan, vamos a palmar pasta, tío. O sea, xa. a ver, nos témolo calculado, nos, según arrancamos a furgoneta, palmamos 600 pavos, xa. Sí, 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 sí. O sea, só con arrancar a furgoneta, logo xa o que gastes no sitio, aloxamento, tal. Entón, bueno, supoño que claro, é que a nós de Ponferrada para lá non nos coñece ni Cristo, a que non nos coñecenos aquí xa está, entón claro, supoño que é un pouco distinta a situación. Bueno, Nuno, tío, estou che metendo unha liada aquí, tío, que estamos Nada, aquí... voulle contestar logo Contéstalle. a persona que preguntou do equipo, porque levo como unha hora dicindo, si, ahora vou, non sei se ahora vou, non chegou nunca. Eso é clickbait, tío, aí o tes aguantando. Me recuerda a mis tiempos de DJ, de, sí, poño ahora a de la intuición, un segundo. Non pasaba nunca ese segundo. Pues nós ahora en directo, vamos a ver, mandamos, aquí está, perdón, Grande, perdón, tío. Vamos a os dar aí tempos son un aplauso, chegados. tío. Hostia, no, espera, un aplauso aí por aguantar a resposta de Nuno. Aí vai, adiante. Pois, nada, nos, basicamente, o que son bueno, a base, o que vai secuenciado da base, que é o que sería baixo batería, logo, eso mandámoslo desde unha controladora de DJ, unha Denon. Unha Denon, nós queríamos pillar unha Pioneer, que é a marca estándar que usa todo Dios, pero foi xusto... Hostia, encima suscríbese, tío. Moitísimas grazas, Moitas Gracias grazas. a Dios. Foi xusto isto, na época na que había a crisis esta de suministros o ano pasado, Hostia, que que fora putada. criminal, claro, que rollos de música e tal tardaban meses en chegar, entón eu quería empezar xa a ir con María de DJ, entón, bueno, simplemente en vez de pillar a Pioneer, que é o estándar, tamén é un pouquinho máis caro, pillamos esta, unha Denon que, o sea, nós son 4 transicións que facemos, non é moi complexo nada, damos feito de sobra. Entón mandamos o que é abaixo a batería secuenciado desde a controladora de DJ. Logo, María leva o meu sinte, o meu teclado un Mini Nova, para tocar as partes de sinte das cancións, e leva tamén un sampler para tocar todo o que non é secuenciado, que non é sinte, percusións ou algunha textura, algunha capa que lle metamos por riba, vai nese sampler. Logo, Clara leva outro sampler deses, e tamén Guitarra, ¿no? a guitarra, a Flying V. A Flying V pasámola, é que isto parece que non aperta en tinguis de carallo, pasámola por a pedalera esta mítica Boss, a digital, a ME50, que se chama, a azul esta mítica Sí, digital, sí, tal, de toda a vida. gusto ese sonido Digital, ese sonido puro roto, digital aí. Sí, sí, grande amore. Sí, a min gusta moito eso. Que pasa? Eso mete unha chirriada Sí. que nin dios e tal, entón, para controlar un pouco eso, tuvamos que comprar un preamp, que os preamps tampouco é cousa barata precisamente, Sí. un Universal Audio. E eso mandámolo ou ben a unha DI fora ao técnico, ou senón a mesa que temos nós. Todas estas... eu levo a miña Les Paul, que a paso tamén por un pedal de distor, pero non por un preamp, que de feito... Pero vas directo á liña, do pedal á liña directamente. Vou directo a liña, porque... Que loco, chaval. Sí, porque o Marshall ese é un blues breaker, e ese non exactamente, non é previo, pero meten moita máis chicha, Mete corpo, non? saca unha señal moito máis digna que a mellor un Boss ou unha cousa así.
tanto o Gufnor como o Blues Breaker, por algún motivo, eu leron unha vez en internet, por algún motivo, non sei que rollo de fabricación, Son guai podes estos usar. preamps que usan os de The Rapans, tío. Son guai. Esas que usan eles que son, o que pasa que non é o teu rollo. Para o teu Claro. rollo se te pillaras unha destas, claro, o que Claro. pasa é que son 1500 pavos, claro. Claro. Entón, nada, todos estes elementos por separado mandámolos a unha mesa, a unha Allen and Heath que comprei tamén para eso, para mandar, porque nós temos xa como toda a que sería a mezcla feita do local, porque claro, tú chegas a un técnico de sonido, mandas 500.000 elementos Xa, sueltos. que flipas, Ah, A peña mete un está co problema. lápiz e o bolígrafo facendo o laberinto agora mesmo. Claro, Xa se que- perderon na segunda volta de... É que realmente é máis complejo logo do que O sea, vos xa levades a mestura feita Sí. e sacades a mesa e fuera. E levounos, eso sí que, flipas, levounos unha burrada de tempo facer a mezcla porque tens que facer no local, claro, que a referencia do local, a referencia dun festi cambia, que meu amigo. Claro, cando abres nunha PA de festi non ten nada que ver. Cambia moito, tío. Entón, temos que tocar eso 1000 veces, traballar con Ableton. Non, nós mandamos todo fora dos ordenadores, sí que con aparatos electrónicos, pero é verdade que non me fío dos ordenadores, tío, porque ou gastas moitísima pasta e aínda así non... Nos imos con Mac, tío, nos imos con Mac e non falla xa máis. Claro, un Mac é moito máis fiable. Non claro, falla, pero digo unha cousa, pillamos un Mac de 2013 ou así, Sí. e eso como unha puta pedra, tío. Eso non falla. Claro. De feito levamos dous Macs, un por Sí, claro. pero son bellos os Claro. dous, E con Logic e as secuencias non fallan. Sí, entón nada, non sei, mandamos o LR logo a salida LR estéreo directamente para a PEA con todos os elementos tal, xa mezclados, xa sigo previamente por nós, que sempre podes corregir alguna pequena cousa así tal. Eso é o que mandamos para fora. Ahora estamos empezando a mandar para fora as guitarras porque sempre é mellor que ecualice eso que o mezcle un técnico fora, que escoita fora e sabe Pero deso. se yo mandas directo do pedal, vai flipar o técnico. Claro, isto ben é chaval outro. está... Porque ao final os previos da mesa actúan como preamp á súa maneira. E de feito a mesa esta ten uns previos bastante bons, porque o normal é pillarse unha Behringer ou así, pero é unha cousa... Pero bueno, é o rollo que vai co teo, ese sonido chicharra... Sí. É o que Digo, che vai. nós, nese sentido, dependemos de que claro, todo... Non levades técnico de son propio vos? No. Nos vamos... Hostia, como que xa loco, temos a mezcla feita de nós, que sí que en algún momento sí que me gustaría facer. Pero de momento É vamos... un cambio gordo, Sí, claro. Nada, en ese sentido sí que nós logo dependemos bastante sobre todo de que a mesa, en concreto, a mesa desde que mandamos todo, de que é boa. Porque que senón, claro, se mandas uns previos unha mesa mala e tal, chico, como efectivamente vai moito pedal directo, bueno, a de Clara non porque ten un preamp ainda sin fallo, pero a miña en concreto, ou o Synthi incluso, que vai a directo, como teñes uns previos malos da mesa da que tú mandas o sonido para fora, eso sona terrible. E a diferencia é moi grande, tío. Nós cando fomos tocar a Canarias non podíamos facturar a nosa mesa porque subía moito de precio, entón temos que ser outra mesa. E na proba, tío, pero píllate un pedaliño de preamp que nosotros... No, pero digo para mandar todo en general. Para mandar toda a mestura da mesa para PEA. Claro, porque íbamos sin a miña guitarra, íbamos só coa guitarra que sí que tiña preamp. Vale. E agora pillei tamén uns ecualizadores para controlar un pouco máis, sobre todo, o low end e o high end das guitarras, porque son realmente dous, sobre todo low end, que é algo que nós non usamos. Por exemplo, para a arritmia sí que ten moito máis sentido o grave da guitarra e tal, no noso caso que a gracia é que non interfira co baixo do Sí, claro. nin do bombo, Vos nin do baixo. usades medios e agudos prácticamente na Exacto, guitarra, é moito máis fina. Entón, claro, en todo isto, claro, en toda esta risa igual son Hai cartos. 10.000 euros que se van aí alegremente. Por supuesto, claro. É que, bueno, o equipo de música é unha puta locura. Ás veces cando vou co coche por aí, tío, e digo, vamos tomar unha copa, e digo, vale, pero no coche quedanme 7 ou 8 mil pavos, porque eu normalmente levo a Carlos, que é outro guitarra. Entón levamos como 5 guitarras, 2 pedaleiras como estas que tal. Súmalle que leve esa pasta do merchandising ali metida. Vamos. E que levas as petacas, os in-ear, as petacas inalámbricas, non sei que. Bueno, pues se me roban o coche, vanse con 8 ou 9 mil euros fácil. A min só. É o que hai. Sí, que é unha locura. É unha puta locura. Claro. Pero bueno, xogamos con... A mí nunca me roubaron e toco madeira, por favor, non veñades a chantada a romper a cabeza. Sí, nós de momento tamén tuvamos suerte, verdad? Pero eu pago parking sempre, tamén che digo. Se me vou tomar algo por aí, meto no parking, porque compensa che pagar 20 euros pola noite que
que che Sí, manguen sí, no sí. carro. É así, tío. Pois bueno, agora a Peña xa aprendeu tamén como montas o rollo no direito. Educa e divierte, grande moi. Digoche unha cousa, Nuno, levamos 3 horas, tío. Bueno, a tope, E penso joder. que foi digoche en serio, tío, penso que foi un dos mellores directos que dende que fago esta movida eu pasei non moi ben. Joba, eu tamén, ó. Penso, e aparte, é que temos aquí 50 persoas 3 horas despois. E joder, creo que falamos un pouco de todo, falamos do teu Sí, disco, das túas sensacións como músico, falamos da música galega, falamos de como facer esa movida en directo, rajamos un chisquiño de como paga algún festival, rajei eu, polo menos. Joder, eu xe digo, nese un sentido, completo. dame rabia porque, joder, eu vexo logo ese discurso No, e tal, e claro, dame rabia porque síntome como de, este o no, de, como se chama este, joder, el pequeño Nicolás, tío, o sea, como de, me cago en tal, pues eu no, rapo, pero é que claro, eso pero vete. depende moito da experiencia de cada quen, tío. O Sí, sea, claro. é que eso depende. A miña experiencia no Resu, queres que cha conte? A miña experiencia no Resu foi, e isto é literal e lo cuento e tal, non te quero meter en embolados a ti. No, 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 Nos conta, gañamos conta, o joder. concurso de maquetas do Resu, vale? Ajá. Fai anos. O premio do concurso de maquetas do Resu entre 700 bandas era 150 euros. Vale. Non nos pagaron aloxamento. Deronnos, eso sí, un espases para entrar no festival e tal, Ajá. para nós e parte do equipo. E os 150 euros non nos chegaron a pagar nunca. Esto te lo cuento así y Carajo. cualquier persona que esté del Reso aquí, si me ensina a factura donde ingreso os 150 euros, y convídolle a, non sei, A 150 euros a de marisco. cañas. Non nos chegaron a pagar nunca. Entón, eso é a realidade. Nos tocamos gratis no Reso. Wow. E pagámonos un aloxamento nos en Viveiro eses días, que non era barato. No, aparte, wow, claro que se pon carísimo, claro. Entón, pois esta é a realidade e esa é a miña e eu acepto o que fixen porque foi un curso de maquetas porque nos facía falta Sí, nese sí, momento e a nos axudounos, non vou ser cínico. Nos dende que gañamos o Reso, o grupo medrou de cojones. Joder. Medrou de cojones porque deu un pulo, coñecenos moita máis peña, empezamos a facer cancións, vale. Pero a realidade é, e o que sí que sei é que moitos amigos meus tocaron nos 2 últimos anos e os cachés estiveron entre os 300 e 500 pavos, bandas de 2.500, 3.000, 1.500, esa é a realidade. Pues, bueno, é o que hai. Sí, eso... Esa é a realidade que eu muy vivín. bien. Entón, claro, critico Sí, porque o sí. vivín e porque o vexo, pero evidentemente si ti puideches ir nunhas condicións dignas, pois que cojones. No, é que, claro, que eu penso que... claro, que realmente... Dios, perdón, é que abro aquí, tío, máis menos que Dios. Dalle, hombre, dalle. Eu realmente a festis... Tochos? Claro, macrofestivais, ti que tocaches non son do camiño? No. Claro, é que ti non chegaches a tocar ningún deses de Brinde No, Nois tío, e así, claro. claro. No, é que nos demais guai, tío. Eu non teño ninguna queixa, nin de Castañazo, nin de Revenidas, nin de Candeloria. A ver, non. Hai unha negociación de caché, obvio. Mira, eu Claro. podo chegar hasta aquí, interésache, pero é unha negociación Claro. digna. Eu aí non Sí. teño nada que dicir, Claro, que eu non me... Claro, Eu falábache concretamente dos macrofestivais estos que sí, chupan sí. 2 millóns de subvención e que despois Sí, nos vacilan. Falaba Claro, dices. eu digo, é que no noso caso é que é curioso porque sí que a xente logo hai moita idea, bueno, hai moita idea de que tocamos en moitos festas. Jová, tocamos en bastantes festas, iso é verdade. Pero en así tochos, nin aquí nin moito menos fora, claro. Non te creas que eu te digo que ao final é un Xa. jová, teño máis un recordo de tocar en rollos de medio e pequeno formato, pasa que si tocasen bastantes e tal. Pero en grandes... É que para min xa un Revenidas, un Castañazo son festivais grandes para min, Porque Joder, despois outro xa grandes son abondo. claro, que para min outro xa é como un rollo ficticio, xa é outra cousa, é outro, sabes, polo menos eu vexo dunha maneira moi distinta. Eu levo indo ao Reso toda a vida, que tampouco me vou poñer a Sí, criticalo todo, teño pasado moi ben no Reso e agradezo moito ao Reso, moitas das bandas que vin, o sea, o que fan ben, fano ben, eso é a puta Sí, sí, realidade, sí. sabes? Pero para Eu fui min xa xa os grandes son os outros. Eu fui este ano por primeira vez, tío. Sí, tío, Nunca fora. Buah, flipei É un moitísimo. festivalón, é un festivalón. Oh. Eu se non se fixeran fotos con peña de box e tal, volvería este ano, pero me lo ponen complicado. Eu, É que eu liei tío, unha en Twitter tamén, non sei se xa contei, pero No? cando foi a movida da foto de box, é que a mí me mola meterme en todas. A mí pasaronme esa foto. Eles fixeronse unha foto na sede de Vox, os organizadores do Sí, dos subino, vale. sí. Pois toda esa merda, a repercusión foi por culpa miña, entre aspas, foi culpa súa, pero eu vin a foto e a foto tiña 50 likes e pasada desapercibida facía 5 días. Hostia. Collín a foto e puxen un tuit. E puxen, joder, isto é un puto noxo.
Ir á sede de Vox a facerse unha foto, Levanteime Aí pola foi mañá, o comunicado a raíz deso, todo. levanteime pola mañá e xa tiña 100 e pico mil reproduccións o puto tweet, Joder. non sei cantos tal, e a partir de aí o día seguinte comunicado, empezaron a sacar grupos, pum, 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 tal, sabes? Hostia, chaval. Eu puxeno, síguenme 600 persoas en Twitter, sabes? Puxeno inocentemente en plan, isto dá noxo, sabes? Hostia, que bonito, E chaval. ligouse a de Jesucristo. Eu sí que vira o comunicado despois, de cando se quedan os da élite Pois e foi culpa todo. mía. Hostia, chaval. Pero sin ningunha intención, xuro, que Sí, non, sí, sí, nin os sí. etiquetei, nin o Sí, puxen sí, con sí, unha sí. intención de tal. No, joder, estabas Foi, dando túa opinión, joder, claro. claro, dixen, hostia, que me parece super chungo, tío, que vayas a puta sede. Ui, caeuse en uno. Teño avisado que se caía que entrara, que saíra que entrara, pero bueno, imos ir despedindo, que senón, pobre home. A ver se nos entra outra vez. Pois nada, esa historia creo que xa vos la contei por aquí. Eu non tiña intención de montar ningún Cristo, pero puxen a miña opinión e viralizou o tweet. Eu que sei, a culpa foi deles de ir ali. A ver se nos entra uno para despedirnos por o menos. E, hostia, levamos aquí 4 horas menos 20 de xente. Moitas grazas por aguantar, por certo. Eu sabía que hoxe íbamos molar porque non é un puto crack. E falamos un pouco de todo. E a ver a que invitalo para o ano outra vez porque xa vedes que ten chicha a historia. A ver, voulle mandar unha mensaxe a ver si entra. Se non, despedimos e xa está. Sería unha despedida épica, non? A tomar por culo. Censurado. É que non está nin na chamada, creo, non? Non. E yo sin cenar, poñenos por aí. Pero, joder, vos podedes cear. Eu comíme un Burger King antes de arrancar o rollo. Bueno, acaba de leer. Imos ver. Hostia, tío, entras despedirte. A ver, puxoseme negro todo e sai e entra se queres e se non xa me despido por ti. Puxoseme negro todo, igual xa lle petou o iPad, estaba nun iPad porque levamos 3 puñeteiras horas en chamada. Bueno, a ver se nos entra. Pois nada máis, eso, que voume ir despedindo previamente por si non entra Nuno, que nos vemos o sábado no Castañazo, que o venres vallades ver aí a Nuno e o resto de grupos. Eu polo que vos contei antes da liada que teño o sábado, o venres non creo que vaya, pero o sábado si nos vemos por ali tomamos unhas copas cando remate o festival, imos por ali polos pubs por chantada. Di Aspi Luisón, eu tamén vin a foto e flipei, pero ao parecer foi unha reunión co Concello de Xixón que sei que son de Vox. Xa, pero é o que falábamos. Ti podes te reunir o sea, ti teste que reunir coa xente do Concello, pero fixérono na sede de Vox, co logo de Vox e con as banderitas por allí, sabes? Quero dicir, ti non vas a reunirte a sede do partido e menos si é de Vox e te fas unhas fotos ali. Sabes? Estaban posando nas fotos claramente. Entón, eu o que entendo é que ti terás que reunirte no Concello, que para eso hai un Concello, reúneste, negocias o que teñas que negociar e marchas. Pero fixeron en campaña, aparte. Foron a sede de Vox, fixeronse unha foto na sede de Vox en campaña. A mí pareceume como puto carallo. Di Nuno si entro. Así que aguantade aí que imos despedilo, poñedelle moitos aplausos e moitos corazóns cando entre, porque a verdade é que un puto gusto, tío, facer directos con peña así. Non sei que significa, di. Que significa o qué, tío? Como? A ver, vou sair eu. Non estou entendendo, non sei que significa. A ver. O que? Waiting for more moderate. Ok. Espera. Que saio e entro eu. É que a mí non me chegou ninguna notificación, creo. Vou sair. E vou entrar. Últimamente está fallando o programiña este. Vou ter que empezar a usar Discord outra vez. A semana pasada xa pasou algunha vez, non? Espera un momento, que ahora non teño a ligazón. Pasei antes a Nuno, debería estar aquí. Aquí. Un moment. Entro.
Agora non, agora, tío. Xa estou de volta. Espera que che comparto pantalla. Ah, vale, vale, vale. Joder, tío. Que desastre. Ao final aguantounos guai e foi caer ao final de todo, tío. Sí, tío, que movida, Xa, espera que che comparto aquí e espera que teño que cambiar os frames. Vídeo. Nada, é para... Forte, ese terrible que todo no ordenador, claro. É para despedir nada máis. Vale, xa te temos de volta. Bueno, Nuno, tío, mira, estánche poñendo xa aí aplausos, que a xente pasou non moi guai hoxe, como Joder, tamén, oh. era visto, tío. Dios, a cámara vese moito peor esta que asquerosidade. Bueno, non pasa nada, está perfecto, non te rayes, está perfecto. Si total agora é para despedirnos nada máis. Eso, que, tío, que vaya moi guai no castañazo, que, joder, jódeme que non vou ir a verte, tío, porque senón o sábado vou morrer. É que me coñezo, Claro. é que me coñezo e como tal, ti non quedas o sábado, marchas, non? Teño o sábado dou unha charla en Lugo, non é coña, Sí. dunhas xornadas de literatura e tradición oral. Hostia. Pero igual ao acabar baixo, non sei. Tío, vente, deixámoschenos unha cama, durmes conmigo, non hai fallo. Vente si queres, temos un hostel pillado entre Rebelión e nós. O sea, que si te queres vir, vente, tío. Vente, e joder, entras para o que estéis con nós e joder, vente. Si che cunde, tío, claro. Pégame un toque, joder, claro. Si che cunde virte, vente. Pois, hostia, nos imos estar ali todo o puto día e xa nos arrimaremos para sobar, non hai fallo. Sin problema. Sin problema. Hostia, pois falábamos, tío, no, para sobar, joder, máis que non amaño, que vai Sí, tamén aquí meu colega e tal, máis será, pero... Pois, joder, vente o sábado. Si estás en Lugo, tío, de Lugo a Chantada chegas en 40 minutos, tío, un paseo. Joder, pois igual, bueno... Claro, igual, joder, vente, uneste ali a festa. Pedimos ali un pase para dentro que che den para o sábado tamén e... Nos no camerino pedimos moita bebida, así que non te preocupes, Bueno, que estás convidado, tío. Poñenche aí vaya liado. Xa, verdad, a persona máis, o sea, fácilmente liable da historia Tú easy. O sábado ás 4 da mañá, Nuno con Rebelión de Inframundo e Arritmia e... Bueno, eu non che vou facer a liada de sair como los de la moda, pero si nos mamamos, pode